Moi bo día a todas e a todos. Disculpade por o retraso que veño da inauguración de Culturgal. Estas axendas apretadas de venres, pois motivou este pequeno retraso, por lo tanto agradezco a comprensión. Vamos a dar comenzo a este pleno ordinario co primeiro punto do orde do día, que é a aprobación dos borradores das actas anteriores extraordinaria e ordinaria do 18 e 25 de outubro, extraordinario do 8 de novembro. Non sei se hai algunha apreciación que realizar ao respecto. Non habendo, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2 do orde do día. Sí, bo día, presidente. Nada, queríamos facer unha cuestión de orde coa orde do día do pleno, xa que na parte de información e control, no punto 16, vai como dar conta a corrección dun erro de oficio, de feito, detectado no apartado das bases do Plan Provincia Extraordinaria, e nós entendemos que este punto debería estar realmente na parte resolutiva que se debía de dictaminar, de que debía ser dictaminado e non ser un simple dar conta. Me comenta aquí o secretario que o comentaste xa na comisión informativa que quedou aclarado. Eu non participei, non sei se os que sodes membros da comisión. Sí, non é en sí o punto o que se refire, digamos, ao punto en sí, sino que entendemos que según está así constatado na lei, os actos administrativos que poderán ser revocados ou rectificados deben serlo polas mesmas autoridades que expiden que os teñan expedidos. Por lo tanto, entendemos que solamente o Pleno pode correxir unhas bases que teñan sido aprobadas polo Pleno, inda que esa corrección sexa considerada un erro material. E máis neste caso que dito erro, pois sí que modifica sustancialmente unha parte das bases que podería dar lugar incluso a alteración da puntuación que acaden os proxectos. Por iso entendemos que, inda que sexa unha corrección de erros, debe ser dictaminada polo Pleno. Ben, ao ser unha confusión, polo que me traslada, non? O servicio pois enmenda e no pleno pois se dá conta. Manténdeno como lo das conta? Sí, na parte. Que non altera para nada, ademais é un erro tipográfico. Xa, bueno, pero é un erro... Claro, pero... Xa, pero... É un tema, un caso, xa digo, que ademais, en base ao criterio que é reto demográfico, que incluía 10 anos, é unha diferencia de un 2 por un 1, que non vai alterar e que vai a permitir que todos os concellos de menos de 50.000 habitantes pois podan ter ese criterio. Non é por facer unha discriminación positiva, máis alá do formalismo que, xa digo, que... Da forma, vale.
bueno, se non fago despois, ao final, bo día, grazas, presidente. No, a mí, vamos, a mí me preocupa, no fondo estamos de acordo ca corrección, é que si isto reabre prazo ou non. Aí sí que eu estaría preocupado por se alguén reclama porque dicir, oiga, cambiaron, aunque fora un vía error, sí, resulta que se cambian as bases nas realidades que están publicadas, outra cousa que internamente hubiera outra, dicir, oiga, pois deme outro plazo, o sea, volva a abrir o plazo. Eu aí, se alguén reclama, vería bastante perigo de que perdera a Diputación, de que perderamos. Aí sí que vexo problema, pero bueno. Non, en relación a isto comentaba, eu quero máxima seguridade, porque estas cousas sabedes por experiencias de plans que logo, polo tanto, que? Se impugnan, vimos de traer aquí ao pleno pois recentemente o pago dunha sentencia no Concello de Soutomaior. Bueno, son estas cousas que os concellos están lóxicamente no seu dereito á defensa. Por tanto, isto metémolo na parte na que está, e logo da apertura de plazo o miramos. Por iso que vos agradezco estas aportacións, porque poden ser constructivas de cara ao interés xeral da Diputación, en definitiva dos concellos que se presentaron, que é do que se trata. Así que agradezco as aportacións e o ton. E miramos esa posibilidade desde o punto de vista técnico-xurídico. Vale? Veña, grazas. Ben, entón pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a prórroga do Plan Concellos 22-23, anualidade 23. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bons días, presidente, compañeros e compañeras da Corporación. Neste punto, dase conta e explícase que o Plan Concellos 22-23, aprobado polo Pleno da Corporación Provincial de 26 de novembro de 2021, establecía na súa base 21ª que os investimentos incluídos na anualidade 2023 deberían estar executados o 31 de decembro de 2024 e xustificados na súa totalidade o 31 de marzo de 2025. Non obstante, na data actual, hai 119 investimentos pendentes de xustificar dun total de 281, ademais de encontrárense en trámite diversas actuacións relativas a pagamentos ou a sustitución de proxectos subvencionables por outras actuacións que se estiman máis convenientes para os intereses do seu Concello. Diversos motivos que determinados concellos lle expuxeron a esta Diputación que están a impedir cumprir o horizonte temporal recollido nas bases reguladoras para investimentos acollidos na liña 1 da anualidade de 2023, polo que se propón a adopción do seguinte acordo neste pleno. Prorrogar o prazo para solicitar as subvencións por cambios de finalidade ou reinvestimentos de baixas da anualidade 2023 ata o 31 de maio de 2025. Prorrogar o prazo de execución dos investimentos incluídos na liña 1 de investimentos do Plan Concellos do ano 22-23 na anualidade de 2023 ata o 30 de setembro de 2025 e prorrogar o prazo de xustificación dos investimentos incluídos na liña 1 ata o 31 de outubro de 2025. Mais nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, o voceiro do Grupo BNG. Gracias, señor presidente. Bueno, este é un tema recurrente que vamos a votar a favor, pero creo que hai que ir avanzando un pouquiño. Explícome. A Diputación, neste plan, ou en todos, é moitísimo máis flexível cos concellos do que pode ser a Xunta, pode ser o Estado, poden ser os fondos europeos. É lógico que se sexa, pero en estes momentos no que, digamos, hai estabilidade no sentido de que o plan, que chamamos plan concellos agora, antes, e agora plan máis provincia, xa se sabe que vai haber para outros anos, pois habrá que ir, digamos, como era aquelo, Dios aprieta pero non ahoga, non? Bueno, pois habrá que ir apretando en que os proxectos realmente sexan maduros. Outra cosa é o reinvestimento de baixas, pero que os proxectos sean realmente maduros, que non metan no plan
proxectos que falta autorización de patrimonio, autorización de aguas de Galicia, o que sea. Si total, para o ano seguinte vai ter outra liña. Por lo tanto, habrá que ir aí, digo, para que, digamos, os fondos da Diputación pois invistan, dinamicen a economía, presten máis servicios en tempo e forma e non vayamos acumulando pois retrasos. Obviamente, a situación que é, o plan 22-23, dous e a todos anteriores, pero eu aquí o presidente sacou eso de que non vai haber prórrogas. Bueno, non sei se tanto ni tampouco, pero igual hai que resolvelo antes. O sea, en vez de non vai haber prórrogas, só hai que resolvelo antes. O sea, se usted quere meter un proxecto neste plan ou nun convenio, tráeme todos os papeles. Todo en regla, o proxecto maduro. Igual hai que empezar antes, porque despois a Diputación non fixo nunca, dubido moito que vai a facer no futuro, de coller e dicir, oiga, non lle dou prórroga, quedesen os cartos. Iso fai na Xunta, fai na Unión Europea, fai no Estado. A Diputación non o vai a facer. Igual hai que forzar a que cando se aprobe calquer convenio, calquer plan, pois diga, están todos os permisos? Non, pois espere, que o ano que ven vai ter outros cartos. Probablemente haxa que ir por aí. Bueno, dito isto, vamos a votar a favor, simplemente era reiterar o que teño reiterado cantidad de veces neste pleno, de que o concepto de proxecto maduro foi criticado no seu momento por parte das bancadas populares, hoxe é asumido, sei que é asumido porque a forza aforcan, o sea que está aí e, polo tanto, hai que, vamos, votamos a favor, pero con esa advertencia. Moitas grazas. Vamos a proceder entón á votación do punto número 2, prórroga do Plan Concellos 22-23, anualidade 23, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Bueno, lles traslado que no final da parte resolutiva vou a incluir o punto 16. Vou a pasar que está na parte de información control en relación co que metémolo na parte resolutiva ao acabar. Vale. Ben, seguimos co terceiro punto da orde do día, que é a aprobación do proxecto técnico reformulado de actuación, construción do edificio polivalente de Carragoso presentado polo Concello de Lalín ao abeiro do programa PON 2030. Procedemos, bueno, non sei se hai intervencións, non habendo, procedemos á votación, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Cuarto punto da orde do día, que tamén vamos a proceder directamente á votación, é a aprobación do proxecto técnico reformulado de actuación mobilidade amable e recuperación de espazos públicos, Avenida Constitución e contorno dos Xardíns de Xiralda, presentado polo Concello de Ponteareas ao abeiro do programa PON 2030. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto da orde do día, tamén procedemos directamente á votación. Aprobación do proxecto técnico modificado da actuación rehabilitación de edificio para centro social e de maiores, presentado polo Concello de Vilaboa ao abeiro do programa PON 2030. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Sexto punto da orde do día, adenda ao convenio de encomenda de xestión da Deputación ao Consello Superior de Investigacións Científicas, CSIC, para realizar intervencións en xacementos arqueolóxicos da provincia de Pontevedra e estudio de materiais. Ten a palabra o voceiro do Grupo Popular, Jorge Cubera. Ben, en relación a este expediente, hai que explicar que en data 8 de xuño de 2022 ambas as partes suscribiron un convenio coa finalidade de articular a encomenda de xestión da Diputación ao CSIC para que a través do Instituto de Ciencias do Patrimonio realizar actividades de carácter material e técnico necesarias para o exercicio da competencia de difusión, protección e fomento do valor cultural dos bens de patrimonio cultural da provincia. A cláusula 14ª do convenio, referida á duración do mesmo e a súa prórroga, indican que a súa vixencia se estenderá ata o 31 de decembro de 2024. Así mesmo, sinala que o convenio poderá ser obxecto de prórroga expresa por un período máximo dun ano, sempre que ambas partes o acorden antes da finalización da súa vixencia mediante a suscripción dunha adenda. Pois agora as partes, debido a que se produciron unha serie de atrasos nalgún dos traballos previstos por parte do CSIC no convenio matriz por causas alleas ás mesmas, entenden necesario estender a vixencia do convenio por un período de 6 meses máis. Mais nada, presidente. Moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención máis. Non habendo, procedemos
a votación deste sexto punto de orde do día, que é a adenda ao convenio de encomenda de xestión da Deputación ao Consello Superior de Investigacións Científicas para realizar intervencións en xacementos arqueolóxicos da provincia de Pontevedra e estudos de materiais. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 o Campo Pardavila, Concello de Marín e do expediente de expropiación. Ten a palabra o voceiro do deputado Jorge Cubera. Ben, pois neste punto, coa finalidade de actuar en consonancia coas demandas urbanísticas, ambientais e sociais de máximo respeto ao territorio e ao patrimonio construído e de aumentar a seguridade viaria en toda a rede de estradas da provincia, redactouse o proxecto constructivo de obras de mellora da mobilidade peonil entre o Campo e Pardavila, do Concello de Marín. Esta estrada, sobre a que se prevé a actuación, consiste nunha zona con ancho variable de aproximadamente 5 metros, que conecta as estradas provinciais EP 1202 e a estrada autonómica PO 313, dando accesibilidade ao núcleo de Rúa Nova. Este proxecto establece a mellora das condicións de seguridade e mobilidade para os peóns mediante a construción dun itinerario, unha senda peonil na estrada provincial en toda a súa lonxitude. Este itinerario consta de 1048 metros de lonxitude, ao longo do cal se contemplan obras de pavimentación da estrada, construción dunha senda peonil de formigón coloreado de 2,50 metros de ancho mínimo na marxe esquerda da estrada, o acondicionamento da EP 1203 para implantación de zonas de convivencia, a mellora do sistema de drenaxe de augas pluviais e de abastecemento e a reposición de aqueles servizos afectados pola execución das obras. O orzamento das mesmas proxéctase en 1,2 millóns de euros. Os prezos xustos polas expropiacións necesarias estímanse en prácticamente 45.000 euros. O Concello de Marín aprobou mediante a resolución da Alcaldía de 5 de abril de 2024 un convenio de colaboración coa Diputación para a execución destas obras, o cal foi aprobado pola Xunta de Goberno da Diputación en sesión de 20 de agosto de 2024. O importe total dos prezos polos bens e dereitos afectados pola obra financianse íntegramente polo Concello de Marín, polo que se propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Aprobar inicialmente o proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil entre o Campo e Pardavila, no Concello de Marín, cun orzamento de 1.200.000 euros e 44.400 euros en concepto de expropiacións. Aprobar a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación. Felicitamos aos veciños e as veciñas de Marín por este gran logro. Moitas grazas. Non habendo máis intervencións, procedemos á votación deste sétimo punto da orde do día, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 o Campo Pardavila, Concello de Marín e o expediente de expropiación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 8. Aprobación definitiva do proxecto construtivo da mellora de mobilidade peonil entre o PK 0 máis E o 2 máis 500 da EP2 Marco Tomeza Figueirido, Concello de Pontevedra e do expediente de expropiación. Ten a palabra de novo o voceiro e deputado Jorge Cubera. Moi ben, pois este expediente xa veu varias veces a este pleno, polo tanto, agora os acordos que se traen son os seguintes. Aprobar definitivamente o proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil de esta estrada provincial, Marco Tomeza Figueirido, con orzamento de 1.074.510 euros e 19.835 en concepto de expropiacións. Desestímanse as alegacións presentadas e se aproba definitivamente este expediente de expropiación. Se declara a utilidade pública e urxente da ocupación dos bens e dereitos conforme a relación que se detalla no anexo 1 e, por tanto, tamén felicitamos aos veciños de Pontevedra e as institucións que participamos en sacar adiante esta obra. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Ben, creo que veo unha vez como expediente, veo unha vez, non varias, a aprobación inicial e a hora definitiva. Non, afortunadamente, hai moi pouquiñas alegacións, e son, creo que 3 delas por errores, nada máis. E, polo tanto, pois, agardemos que
que procede a expropiación, a ocupación e demais, pois que se poida facer canto antes. Isto ten relevancia tanto por veciños da zona como porque é o Camiño de Santiago, non? É un tramo bastante amplio, non é o primitivo, porque o primitivo desapareceu que había o tren, pero, bueno, é o Camiño de Santiago, na práctica, e a verdade é que pasa moitísima xente, hai puntos de estrangule bastante feos, por tanto, arranxar isto, pois, bueno, costou o seu tempo, pero ao final está. Eu quería facer outro comentario, non? Que creo que a aplicación dos criterios que se aprobaron neste pleno é que é unha traducción dos criterios que se aprobaran xa hai bastantes anos, me parece que no 96, que trata a todos os concellos igual, o sea, terreos do concello, despois, según o tipo de actuación, pois a porcentaxe que corresponde a cada concello, creo que pacificou isto moitísimo e creo que está funcionando francamente ben. Creo que está funcionando e alégrome que o novo goberno manteña, o goberno actual manteña tamén ese criterios que ao fin e ao cabo xo se impuxera el hai moitos anos, pero creo que a relación cara aos concellos é deixar claro o que toca a cada quen, e que nun caso sea unha cousa, noutro caso outra, co cual crea agravios e follón. Creo que é algo positivo, ecuánime, e que creo que nos permite, digamos, tranquilizar e funcionar dunha maneira que creo que é como deben funcionar as institucións. Pois nada, felicitarnos porque deste paso definitivo, de aprobación definitiva, e poidamos mellorar o Camiño de Santiago ao seu paso no sur de Pontevedra. Moi ben, moitas grazas. Vamos a someter a votación, entón, este punto número 8, que é a aprobación definitiva do proxecto construtivo de mellora de mobilidade peonil entre o PK0 e o 2+500 da EP2 Marco Tomeza Figueirido, Concello de Pontevedra, e do expediente de expropiación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 9, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Ministerio de Vivienda e Agencia Urbana para a transferencia urxente de fondos a Galicia para a creación de, alo menos, 960 vivendas públicas na provincia de Pontevedra ou para que asuma directamente a súa construción. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, na actualidade o acceso á vivenda é, segundo os principais barómetros e sondaxes sociais, a segunda gran preocupación dos galegos e dos pontevedreses e, ademais, trátase dunha cuestión en ascenso, polo que creemos que todas as administracións con competencias e fondos nesta materia deben abordalo coa máxima prioridade. Neste momento, a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta ten en marcha na nosa provincia 967 vivendas públicas en distintos graus de execución. E todo elo complementando con outras medidas que tentan favorecer o acceso á vivenda de xeito asequible na nosa provincia, como a habilitación de aloxamentos de alugueiro temporal, para facilitar a emancipación dos mozos, a reconversión de baixos valeiros en vivendas, os proxectos de rehabilitación residencial, as promocións cooperativas en terreos da Administración Autonómica, o desenvolvemento de solo residencial para promover 25.000 vivendas máis en toda a comunidade e incluso as deduccións fiscais dos arrendamentos para impulsar esta modalidade de acceso a un fogar. De feito, todos os días vemos iniciativas en marcha nesta materia por parte do Goberno Autonómico da Xunta de Galicia, como mostra do compromiso do Partido Popular coas políticas de vivenda. E no mesmo día de hoxe vanse licitar as redaccións dos proxectos para facilitar solo residencial para 2.040 vivendas na cidade de Pontevedra e outras 2.300 no antigo ofimático de Vigo. Sen embargo, dende o Goberno de España, vemos como cun ministerio nomeadamente dedicado a esta materia baixo a denominación de vivenda e axenda urbana non observamos ese mesmo compromiso e implicación con medidas de favorecemento de acceso á vivenda na nosa terra, como si emprende noutros territorios de España, algo que enmarcamos na habitual política de discriminación, castigo e maltrato que adoitan ter coa nosa provincia e con Galicia. E non falamos dos fondos europeos, que chegan a todas as comunidades para esta materia, nin do Plan Estatal de Vivenda 22-25, que está regrado e supónse que outorgalle a cada comunidade o que lle corresponde, malia que só contempla 36 na actualidade na nosa provincia. Repito, 36. O que nos preocupa son as accións diversas,
propias e directas do Goberno central, sen ningún criterio máis que arbitrariedade a favorecer a outros territorios con especial preponderancia para Cataluña en detrimento da nosa provincia e da nosa comunidade. A propia ministra Isabel Rodríguez fachendouse o pasado mes de setembro de ter transferido 1.200 millóns de euros a Cataluña para a construcción e rehabilitación de 26.000 vivendas, mentres que o seu departamento tamén está a promover, de acordo co Ayuntamiento de Madrid, a denominada Operación Campamento, para a construción de 10.700 fogares, 7.000 deles en réxime de protección, cuxo inicio das obras está previsto para finais do próximo ano. Pero máis alá disto, tamén son constantes as transferencias de fondos para estas actuacións a distintos territorios de España, como recolleu o Boletín Oficial do Estado do pasado 9 de outubro, que manifestaba que se inxectaron 25 millóns a Barcelona e a súa área metropolitana para a construción de vivendas de alugueiro asequible e social. En estes últimos tempos tamén se traspasaron outras cantidades inferiores á Comunidade de Madrid, 8,4 millóns, Canarias, 4,8, Ayuntamiento de Sevilla, 4 millóns, ou diversas administracións das Baleares por 6 millóns de euros. Con motivo de todas estas transferencias de fondos para a vivenda, a conselleira María Martínez Allegue remitiu unha carta á súa homóloga, Isabel Rodríguez, na que lle demandaba a mesma transferencia de fondos que a outras comunidades, expresamente o traspaso de alo menos os mesmos 25 millóns concedidos a Barcelona e a súa contorna, que foron outorgados sen ningún criterio máis alá de facer unha concesión directa de subvención con carácter excepcional e por razóns de interese público, social e económico que non vemos xustificadas e que nunca absolutamente chegan a esta comunidade. Por todo elo, dende o PP provincial, lanzamos a proposta que creemos que é razonable e xusta para que o Goberno de España, ao igual que vai facer noutras comunidades, se impliquen nas cuestións da vivenda na nosa provincia, que ciframos na nosa petición de xeito concreto coa transferencia de fondos para a construcción directa de 967 vivendas públicas de xeito urxente, que é exactamente a mesma cifra que ten en marcha neste momento a Xunta de Galicia. Máis nada, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Grazas, señor presidente. O PP está cunha defensa de Galiza que realmente nos encanta, non? O sea, parece que se asume os postulados, o gallá sea de verdad, o gallá sea certo do BNG. En concreto, que esta moción, pois, mire usted, supoño que leería na prensa, e supoño que a orixen está aí, que a nosa representante no Senado presentou só para o Concello de Pontevedra pois unhas 800 vivendas. Por qué? Pois porque en estes momentos ten soares o Estado aquí para facelo. E coa mesma coletilla, co mesmo razonamento. Quer dizer, oiga, anunciaron no Estado que iba a facer non sei cantas vivendas, un plan extraordinario de vivenda, pois empece dando exemplo e fago, non? E non intente, como está intentando coa Sareb, pois os terreos que ten, pois subastalos incluso con fracasos, non? Porque subasta de Beiramar, subasta outros, e resulta que ao final ninguén yo merca, polo menos con ese prezo. Repito, que xa está presentado hai días, polo tanto, nos desde logo non miramos de quen ven cada proposta, senón se coincide neste caso, coincide coa nosa, é máis timorata, é menos ambiciosa, porque non se está pedindo, na nosa non se estaba pedindo que facer 50.000 vivendas, estábase pedindo facer as que hai xa terreos dispoñibles, que en Pontevedra máis ou menos hai, só no Concello de Pontevedra hai máis ou menos 800, 900, para facer 800, 900 vivendas. Por lo tanto, pues vamos a votar a favor e felicitarnos de que o PP siga nosas iniciativas e que as rebaixas un pouco, pero tampouco vamos a discutir agora por un pouco máis e un pouco menos. O asunto, a idea está clara, é que
e que se aplique. Non queremos que, tal como está a situación de vivenda, que o Estado este intentando nestes momentos subastar o que echan a unidade do Teucro, non? O debaixo de Santa María, non? Que está todo sin urbanizar, non? Está intentando subastalo, ou de Campolongo, non? Os hogares que quedan nun convenio urbanístico no que están, o polígono dos militares en Mollabao e máis en Campolongo, ou a parcela que ten aí na Avenida do Uruguai, non? Esa que está sin ocupar na Avenida do Uruguai, que está intentando subastar ainda por riba, vai ter que rematar regalándoas en vez de dedicalas, ben transferindo a Xunta, transferindo os fondos, ben facendo directamente ao Estado, pois non parece moi de recibo, ou polo menos non coincide demasiado con esas declaracións grandilocuentes con respecto ás actuacións do Estado en materia de vivenda. Moitas grazas, señor Mosquera. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Unha vez máis, o Partido Popular volve a traernos a esta institución mocións de confrontación co Goberno de España en lugar de presentar mocións a prol dos concellos desta provincia e dos veciños e das veciñas desta provincia que están moi preocupados, entre outras cousas, tamén polas infraestructuras e polas estradas que discurren polos seus concellos, pero, aquí o Partido Popular, que goberna a Deputación de Pontevedra, prefire seguir confrontando co Goberno de España en vez de preocuparse pola realidade que viven as veciñas e os veciños da nosa provincia. E agora resulta que o partido que goberna dende hai 15 anos en Galicia e que non construíu máis que algunha que outra anecdótica vivenda pública en toda Galicia é o partido que se preocupa por construir vivendas públicas de protección oficial. 15 anos exercendo as competencias exclusivas en materia de vivenda, tal e como establece o Estatuto de Autonomía de Galicia, sen facer unha soa promoción de vivenda pública reseñable e agora, de repente, son vostedes os adalides da vivenda protexida. 15 anos pasando de todo, con anos nos que en toda Galicia se construíron 2 vivendas públicas e agora están vostedes moi máis preocupados que ninguén. Agora resulta que son vostedes os campións do mundo en vivenda protexida. Miren, ao Partido Popular a vivenda pública nunca lle interesou, porque vostedes son o partido dos intereses privados. E o resultado é que o parque público de vivendas que lle deixou o goberno presidido por Emilio Pérez Touriño é prácticamente o mesmo que hai hoxe. Porque tras 15 anos de pasapalabra, agora pretenden dar un volantazo e finxir que están moi preocupados por este problema. Un problema que xerou a Xunta de Galicia nestes 15 anos de pasotismo absoluto. Mire, poderían estar aquí debatindo un pouco e con seriedade o que di o artigo 27.3 do Estatuto de Autonomía de Galicia. Pero claro, é que ese artigo lle outorga competencia exclusiva en materia de ordenación do territorio, urbanismo e vivenda á Comunidade Autónoma de Galicia. Ou poderíamos tamén estar debatindo, tamén cun mínimo de seriedade, o que di o artigo 3 da Lei de Vivenda de Galicia, esa que está asinada por un tal Alberto Núñez Feijóo, que o millor lle sona de algo de pasada, un artigo que recoñece o dereito a desfrutar dunha vivenda digna e adecuada. Unha lei que regula de xeito moi claro o réxime de construcción e axuda de vivenda protexida en Galicia, calificándoa como vivendas de promoción pública as que promove directamente o Instituto Galego de Vivenda e solo. Miren, datos oficiais. Feijóo construíu só 2 vivendas protegidas de promoción pública en todo o ano 2015. 2 en todo o ano 2015. Datos oficiais. No ano 2018, saben cantas vivendas protegidas construíron vostedes en toda Galicia? 4 en todo o ano 2018. Auténticos anos negros para a vivenda protegida en Galicia. Pero, mire, non seremos nós os que lle neguemos a vostedes o dereito ao pataleo, pero, ao final, a realidade é que o Goberno de España seguirá chegando 4 millóns de euros para a obra de Valdecorvos. E tamén é o Goberno de España que seguirá chegando á provincia de Pontevedra 18 millóns de euros de fondos estatais para a construcción de case 400 vivendas públicas nos concellos de Pontevedra, Vigo, Mos e Tui. E case 10 millóns de euros que trasladará o Goberno de España
España para programas de rehabilitación de barrios destinados á reforma de máis de 1.300 vivendas nos concellos de Pontevedra, Vigo, Marín, As Neves, Ponteareas, O Porriño e Mondariz Balneario. Miren, falaba vostede tamén de Cataluña. Voulle facer a comparativa, xa que vostedes falan máis de Cataluña que da propia Galicia. No ano 2022, a Xunta de Galicia só executou o 8,8% da cantidade destinada a vivenda nos orzamentos. Dos 52 millóns de euros que tiñan para destinar a este concepto, vostedes só executaron 4,6. De 52, 4,6. E agora ven o señor Rueda a anunciar unha inversión de 125 millóns de euros. Sabe o que acaba de anunciar o señor Illa? En Cataluña, xa que quere vostede falar de Cataluña, en Cataluña se van a destinar 1.100 millóns de euros cada ano nos 4 anos de legislatura, ata chegar aos 4.400 millóns de euros de fondos autonómicos, porque igual que Galicia teñen a competencia exclusiva nesta materia, que permitirán sumar máis de 50.000 vivendas ao parque público catalán. Non poñan vostedes esa cara, porque levan 15 anos exercendo as políticas de vivenda e aquí están os datos. No ano 2015, 2 vivendas e no ano 2018, 4 vivendas. De verdad que vir aquí a falar vostedes de vivenda pública manda truco, Moitas grazas. Ten a palabra de novo don Jorge Cubela. Sí, moi ben. Bueno, pois, efectivamente, primeiro agradecerlle ao BNG o seu voto a favor a esta moción. Sorprendentemente, pois, algunha vez tamén nos votan a favor. O señor Mosquera, nun pequeno chascarrillo, dixo que o Partido Popular defendía os postulados do BNG. Tampouco. Eu non sei cales son, por exemplo. Non sei cales son os postulados do BNG. O UPG mandou filas prietas e as tropas formarse para este fin de semana. Moita sorte o domingo, a ver se non acabamos como que están a facer moitas casas do rural nestes tempos de novembro. Bueno, e o Partido Socialista vou empezar como empezou a voceira. Unha vez máis, vostedes, dende o PSOE, que sempre defenden non aos pontevedreses nin aos galegos, sino aos seus compañeiros en Madrid, compañeiros de partido, repiten unha e outra vez que a xestión do goberno central é maravillosa. Pero cando toca falar de Galicia, defendemos a quen corresponde, ao Partido Socialista de Pedro Sánchez. Pero en todos os casos, como este, non vale o que digamos nós, nin o que digan vostedes, senón o que din os cidadáns unha vez e outra en cada cita electoral. E non toman nota nunca en ningunha delas. No último ano podemos recordarlles que os cidadáns, os veciños, o electorado, falaron alto e claro. Miren, nas pasadas municipais, o Partido Socialista non só perdeu 30.000 votos nesta provincia, non só perdeu as eleccións, senón que tamén perdeu a Diputación. Nas pasadas eleccións xerais, pasaron de gañalas a quedar a 48.000 votos por debaixo do Partido Popular. Nas pasadas autonómicas que se celebraron este ano, perderon 29.000 votos e 2 escanos, e o Partido Popular triplicounos en apoio. Nas pasadas europeas confiaron en vostedes 60.000 pontevedreses, estou no meu turno de réplica, 60.000 pontevedreses menos. Aínda non entenderon a mensaxe en ningún ámbito de representación, porque cando lles toca manifestarse en Vigo contra o goberno do Estado fan concertos, cando lles tocaba manifestarse contra a Xunta de Galicia convocaban manifestacións. E esa é a realidade, e a realidade é clara e rotunda, e estalles dicindo que non lles convence aos cidadáns a xestión nin a defensa do Partido Socialista sobre os intereses dos galegos, das galegas e dos pontevedreses. Ademais, creemos que van a gloriarse de que se van a dedicar 1.200 millóns de euros a Cataluña con respecto ao que se vai a dedicar a Galicia, era mellor que estuveran calados. Que estuveran calados, que non argumentasen iso e polo menos hoxe non quedarían aquí retratados, porque, en fin, eu creo que é notorio e público que unha das principais políticas que se van a implementar neste mandato, nesta legislatura en Galicia, é a política sobre vivenda que está a impulsar o presidente Alfonso Rueda. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra don César Mosquera. Sí, gracias, señor presidente. Señor Cubela, sabe moi ben cales son os postulados do BNG.
O problema, sabe moi ben cales son os postulados da BNG, sabe de sobra. O problema é que non pode recoñecelo porque non vai a ser que teña problemas dentro do seu partido, sobre todo en Madrid. Pero, bueno, aparte das brincadeiras, ustedes presentan unha moción que siga a estela, non sei se foi orixinada por eso, non? Siga a estela do que nós propuxemos en Madrid. E que agardo que teña bo fin, que teña bo resultado e se poida aplicar. É bo para Galiza, é bo para a provincia de Pontevedra? Sí, polo tanto, nós votamos a favor e desexamos de todo corazón que cando ustedes, si no momento que toque, que tocará, ter o Goberno de Madrid, que siga mantendo ese ardor reivindicativo de Galicia. Agardo, en outra época, cando tuveron o Goberno, cando estaba de Mariano Rajoy, non o tuveron, pero agardo que manteñan, ahora que lle saleu ese ardor guerreiro de defender a Galiza, que nos congratulamos que o manteñan no caso de que teñan o Goberno en Madrid. Agardámoslo de todo corazón porque sería bo para Galiza, ao fin e cabo, que é o que nos move. Moi ben, moitas grazas. Señor Mosquera, ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Señor Cubel, a verdad que non entendeu absolutamente nada do que lle dixen na miña intervención. Vou a volver a repetirlo a ver se así consigo que o entenda. O Estatuto da Autonomía de Galicia, no seu artigo 27.3, di claramente que as competencias en materias de ordenación do territorio, urbanismo e vivenda recaen única e exclusivamente na Xunta de Galicia, na Administración Autonómica, non na Administración do Estado, na Administración Autonómica. E mire, cando lle falaba do plan Illa para a recuperación da vivenda, non lle estou dicindo que os 1.100 euros que van a adicar, os 1.100 millóns de euros, perdón, que van a adicar en Cataluña sesan transferidos do Goberno de España. Non se equivoque. Son fondos propios, fondos da propia Generalitat de Cataluña, que é igual que a Xunta de Galicia, que ten a competencia para facer esta materia. E en fronte a estos 1.100 millóns de euros que van a dedicar o Goberno de Cataluña, un goberno presidido por o señor Illa do Partido Socialista, que están moi preocupados co tema da vivenda, temos o señor Rueda que anuncia que o ano que ven van a invertir, vamos a poñerlo entre comillas, porque ata agora non nos teñen invertidos, 125 millóns. Iso é o que a vostedes lles preocupa a vivenda de Galicia. 125 millóns frente aos 1.100 dun goberno socialista. Lle volvo a repetir tamén se quero os datos. No ano 2022, dos 52 millóns de euros que vostedes poderon poñer en funcionamento para construir vivenda pública na nosa comunidade, únicamente invertiron 4,6. Volvo a repetir tamén o que pasou coa vivenda mentres estuvo o señor Feijóo aquí gobernando Galicia, que hubo anos no que se construíron 2 e 4 vivendas na nosa comunidade autónoma. E veñen vostedes aquí a falar de vivenda pública. Hombre, un poquinho de seriedade. Mire, non sabemos por que traen esta moción hoxe aquí. E a única razón pola que vostedes presentan esta moción hoxe aquí é porque o secretario de Economía do PSDG, o señor Abel Losada, fai pouco fixo unha visita recentemente ás vivendas de promoción pública que se están a construir no barrio de Valdecorvos, aquí en Pontevedra, porque parece ser que non podemos lembrarlle á cidadanía que é o Goberno de España outra vez quen achega 4 millóns de euros para esta obra. Eu volvo a repetir, 4 millóns de euros para esta obra de construcción de vivenda en Pontevedra e en total 32 millóns de euros que o Goberno do Estado está invertindo na provincia de Pontevedra para paliar esta situación, a pesar de que non teñen as competencias, porque eu volvo a repetir, as competencias en materia de vivenda a ten a comunidade autónoma, e é a Xunta de Galicia a que debería estar facendo esta inversión, e debería estar facendo o que está facendo o señor Illa, por exemplo, en Cataluña. E poño este exemplo porque foi precisamente vostedes os que sacaron este tema. Mire, o que deberían estar, por exemplo, pedindo é estar presionando a conselleira de vivenda para que poña en marcha o boño alugueiro Xove. E non como pasou fai uns anos que casi puseron en funcionamento cando se remataba o prazo. Moitas grazas. Ten último turno de palabra deputado Jorge Cubela.
Moi ben. Bueno, que vostede tamén diga que nós só traemos aquí mocións para confrontar co Goberno do Estado cando a súa intervención só puido nombrar a Alberto Núñez Feijóo, pois a quere dicir unha vez máis vostedes a que intereses representan. Miren, esta é unha moción moi seria e é moi responsable e ven moi ao caso presentala nesta corporación, porque fai unha década a vivenda, o aluguer, non supoñían problemas para os cidadáns, nin para as familias, nin para os mozos, nin para as mozas. Agora, no ano 2024, todas as enquisas a manifestan como unha das 3 materias que máis preocupación xeneran a poboación. Miren, ata o CIS a considera a primeira preocupación dos cidadáns. E neste caso sí que é certo. Miren, estamos nun momento en que, claro, como non se van a desviar 1.200 millóns de euros para a vivenda por parte do Estado a Cataluña, que paga papá Estado, porque, claro, en riba da mesa, con Aldama, Coldo, Ábalos, Begoña, caso fiscal general del Estado, caso Lobato, en el notario, el fugado en Waterloo, Pedro se va, Pero mire, non se fíe de min, fíese da páxina web da Moncloa. Rodríguez, ministra, me comprometo con Cataluña a seguir adoptando junto a la Generalitat medidas extraordinarias para solucionar la crisis de la vivienda. Para Cataluña, 1.200 millóns de euros e para Galicia, 4 millóns de euros. Por certo, que mal lle quedou ao subdelegado do Goberno vir a facerse fotos a Valdecorvos cos concelleiros que están na oposición do Partido Socialista na cidade de Pontevedra en representación dunha institución. E, en definitiva, nós aquí estamos pedindo unha moción clarísima. Feliciten ao BNG que vai a votar a favor desta moción sin pensar no que vai pasar o domingo. Anímense a cumprir aquí cos pontevedreses e cos galegos e apoien esta moción e que se invistan os fondos que Galicia merece. Moitas grazas, señor Cubela. Vamos a proceder á votación deste punto número 9 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Ministerio de Vivienda e Agencia Urbana para a transferencia urxente de fondos a Galicias para a creación de alo menos 967 vivendas públicas na provincia de Pontevedra ou para que asuma directamente a súa construción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 18 votos. Seguinte punto do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible para a conxelación de tarifas da autoestrada AP9 desde 1 de xaneiro de 2025 coa aprobación de bonificacións universais. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Moi bo día a todos e a todas. A ver se teño sorte con esta moción, que penso que estamos prácticamente todos no fondo de acordo con ela e que solicito xa desde aquí, humildemente, pois o seu apoio ao resto dos grupos da corporación. A autoestrada AP9 ten na actualidade un custe nas súas tarifas prácticamente inasumible e coincidimos todos para os seus usuarios, con algúns treitos incluso emprazados, sobre todo, parte delos os máis costosos nesta provincia de Pontevedra, con peaxes por kilómetro, penso que as máis elevadas de toda España. Esta situación, con total seguridade, vaise ver agravada, tal e como explicamos e decimos na moción, novamente a partir do próximo día 1 de xaneiro, pola actualización do seu precio por parte do Goberno de España, na que se van a xuntar unha triple subida a correspondente aos efectos da inflación, os incrementos que foron aplazados e tamén coas amortizacións das obras que se fixeron tanto na Ponte de Rande como na contorna de Santiago de Compostela. Deste xeito, e o que pedimos nela, a falta de que se confirme unha suba exacta, sabemos que isto vai pasar o día 1 de xaneiro. Básicamente, o que pedimos na moción é que non pase, volver á senda, efectivamente, inda que hai noticias no día de hoxe acordadas polo Consello de Ministros, o que decimos é seguir e continuar na senda que se leva pedindo desde o Parlamento de Galicia, coa comisión que foi trasladada ao propio Congreso, e o que sigue pidendo que esa gratuidade, esa universalidade, pero sobre todo esa transferencia de esa autovía. Con estes parámetros, esta peaxe, por exemplo, entre as cidades de Vigo e Coruña, que actualmente está fixada en 19,40 euros, subirá, se todo nade o impide, subirá por primeira vez
excederá da barreira dos 20 euros por circular nun sentido para cubrir os seus 160 kilómetros. Entre Ferrol e Tui e a fronteira portuguesa pasará a costar máis de 27 euros e por todo elo e a espera de que se tramite, independentemente destas bonificacións acordadas esta semana, esa liberalización de tarifas e esa implementación da súa gratuidade universal que fora comprometida nas pasadas eleccións autonómicas polo PSDG na propia campaña e tamén polo BNG no seu pacto de apoio á investidura do actual presidente do Goberno, este ulterior traspaso da súa titularidade que foi solicitada por unanimidade dos 3 grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, a esperas de que isto suceda, tratar de evitar na medida do posible que se poña un couto, e penso que é urxente, a estas subas, adoptando medidas económicas para deixar de perxudicar aos cidadáns e consideramos que pasan por algo máis destas bonificacións que foron acordadas. Trataremos, en definitiva, de buscar ese apoio polo resto dos grupos, tal e como decimos na súa parte dispositiva, se trata de solicitar ao Ministerio efectivamente que se conxelen esas tarifas, pero sobre todo que se siga insistindo non só a través destas bonificacións universais, senón para que esa gratuidade comprometida, prometida, demandada, reclamada insistentemente polo Parlamento de Galicia, que é a nosa representación, sexa por primeira vez unha realidade. Moitas grazas. Moitas grazas, María. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Ben, estamos nunha situación parecida á moción anterior, non? No que o BNG acaba de demostrar que a presencia en Madrid pois, é útil, porque se aprobou, é moi útil, porque se aprobou a puxose consignación, non? Para aplicar esas rebaixas moi sustanciais para os usuarios recurrentes e que, bueno, que entrarán en vigor próximamente e tamén está exixindo, pedindo, negociando que a suba non se aplique. Ben, eu teño dito neste foro, neste pleno, que o da P9 é unha historia para non dormir, unha historia desgraciadísima, que nos podemos pasar toda a vida aquí votando, en fin, dicindo cousas que casi todas van ser certas, pero que ao final non resolven o problema. Como que, bueno, pois se vai haber esa suba, creo que o PP tuvo algo que ver con esa suba. Creo, se non me falla a memoria, creo que tuvo algo que ver, está comprometida hai tempo, e creo que tuvo algo que ver o PP con eso, non? Ben, pero a realidade é que é moi cara, debía estar xa liberada de peaxe, é que sigue subindo. Bueno, pois o BNG logrou que se aplique esas bonificacións e está pelexando, está loitando, está exixindo que non se aplique esa suba. Agardemos conseguilo e, bueno, se ustedes agora, aparte, sábeno perfectamente, incluso creo que lle desclocou un pouquiño que veña hoxe a pleno e que resulte que hoxe sale que se aprobou non se aprobaron a consignación para esas bonificacións. Pero, bueno, nos desde logo, repito de antes, veña de onde veña, se coincide co que nos defendemos, pois non nos doen prendas en votar a favor. Por lo tanto, vamos a votar a favor e vamos a deixar tranquila a señora Ramallo, contenta, porque parece que quería ese voto que xa sabía de antemán que iba a ser positivo, como foi noutras veces. Mais ben ao contrario, presenta unha moción a rebufo do que está levando o BNG en Madrid e demais. E repito yo mismo de antes, agardo que cando ustedes teñan a responsabilidade de Madrid non se comporten igual que cando a tuveron en legislaturas pasadas. Entonces, aquí adicábanse ustedes a defender o que facía o goberno central. É verdad que tanto un gobernen outros, todo o que se consigue para Galiza, ou en concreto para a P9, cada cousa parece como se quitara unha moa, se o PSOE, se o PP. En este caso o PSOE parte cumpleuno, pero francamente, se parece que se quita unha moa, gobernen os seus ou gobernen os outros.
Eso a ustedes os mete en algún pequeno lío, porque, claro, ese ardor que dixen antes, cando están na oposición en Madrid, despois metes en algún lío. Agardo que non os meta, agardo que no futuro, se a que cheguen ao goberno, que supoño que sí, sea dentro dun ano de 5 ou de 24, pero supónse que sí, pois que manteñan ese ardor e sigan defendendo os intereses de Galiza por riba dos intereses do seu partido. Moi ben, moitas grazas. Cesario, ten a palabra dona Ana Laura Iglesias do PSOE. Moitas grazas, presidenta. Pois, señora Ramallo, xa empezo por decirlle que con nos non va a ter esa sorte de que lle vayamos a votar a favor desta moción, porque realmente se tiveran un pouquiño de pudor, o que tería que estar facendo é retirar precisamente esta moción da orde do día deste pleno, sabendo que precisamente o Consello de Ministros e Ministras acaba de vir de aprobar a ampliación das bonificacións ás peaxes da AP9 ata o 75% para as persoas usuarias recurrentes. As máximas bonificacións da historia, que van permitir pagar menos por estas peaxes, a baixada máis grande de peaxes da historia. Nada menos que o Goberno de España lle vai a dedicar 81,6 millóns de euros para paliar a lousa que deixaron vostedes cando ampliaron a concesión dunha autoestrada que tiña que ser libre de peaxes, total libre de peaxes, dende agosto do ano pasado, de non ser polas súas falcatruadas privatizadoras do señor Aznar. Se na AP9 hai peaxes a día de hoxe é gracias única e exclusivamente ao Partido Popular. Se na AP9 hai peaxes despois de agosto de 2023, que era cando tiña que haber acabado esa concesión, é única e exclusivamente grazas ao Partido Popular. Se a prórroga de 25 anos da concesión da AP9 ten nome e apelido, son os de José María Aznar. E se a AP9 está hoxe nas mans dun fondo de inversión holandés, é única e exclusivamente grazas ao Partido Popular. Se o procedemento sancionador que está agora mesmo aberto pola Comisión Europea pola privatización irregular de Audasa ten un nome e apelido, ese é José María Aznar. O PP e José María Aznar son os que nos teñen condenados, as galegas e os galegos, a seguir pagando as peaxes da autoestrada da AP9. E isto xa yo teño repetido aquí neste plenario 4, 5 ou 6 veces, porque xa non sei cantas veces presentaron vostedes mocións para exixir precisamente isto, que o Goberno de España solucione un problema que causaron abertamente vostedes, o Partido Popular e o señor Aznar. Causaron un problema, un enorme problema, e lastran a Galicia durante 25 anos por beneficiar a amigos e por privatizar esta autoestrada. E, ademais, o Partido Popular, máis que Partido Popular, deberíamos chamarlle a vostedes o Partido Privatizador, e que deberían estar pagando este custe durante moito tempo. En lugar diso, vostedes veñen aquí a traernos por cuarta, quinta, sexta ou sétima vez, xa perdían a conta, no que vai de mandato unha moción sobre as peaxes da AP9. Saben o que tiñan que estar facendo todos ustedes? Pedir perdón. Pedir perdón ás galegas e os galegos. Non sei de que se rí, señor Domínguez. Rise de que teñamos que seguir pagando as peaxes da AP9 por culpa dunha privatización súa. Falle gracia que as pontevedesas e pontevedeses teñamos que seguir pagando estas peaxes abusivas. De verdade, fai gracia. A mí me encantaría que lle explicase vostede, con esa risa que lle dá cando estou falando disto, as súas veciñas e veciñas deste municipio, por que lle fai tanta gracia que teñan que seguir pagando as peaxes da AP9. De verdade, a mí tamén me gustaría que, si queres, a señora Ramallo lle pode dar un pouco de tempo para que me explique a min tamén, porque de verdade, debería darlle vergonza rirse de ter que pagar a peaxes da AP9 por culpa de que vostedes privatizaron esta concesión, de que vostedes ampliaron a concesión da AP9, que xa tiña que haber rematado, como dixen, en agosto do ano pasado. E falle gracia, de verdad que eu non entendo nada, O como lle decía, o que tiñan que ter é que pedir perdón, se tuveran un poquinho de vergonza, por esta ampliación de 25 anos, que o único que fixo foi encarecer a infraestructura antes de privatizala nun proceso fraudulento, como agora mismo se está vendo en Europa. E xa veremos como acaba iso, E
E con todo isto, ainda tratan de culpar o actual goberno de España de que lle deixaron unha herdanza envenenada. De verdad que eu non entendo nada deste Partido Popular. Pero mira, poderíamos aquí intentar explicarlles que as peaxes da P9 non as sube o goberno de España, senón que as subidas son produto precisamente de sucesivos reais decretos de acordos coa concesión que levan a firma do señor Rajoy e da señora Ana Pastor. Tamén lle sona a señora Ana Pastor, ou tamén olvidaron quen é esa señora, que foi a que estuvo firmando estes decretos de acordo que permitían as subas das peaxes. Tamén lle poderíamos estar aquí falando das veces que a señora Ana Pastor se negou incluso a debatir a transferencia da P9 a Galicia, sendo ela de Pontevedra, estando o señor Rajoy, que tamén é galego, gobernando España. E veñen agora a pedirlle ao goberno de España que quite as peaxes que vostedes implementaron e que lle fan a transferencia da P9 que vostedes se negaron incluso a debatila no Congreso dos Deputados. E que se lle tuxan aquí unha vez o libro de actas do Congreso dos Deputados onde precisamente se reseñaba iso, que a señora Ana Pastor se negou a que se debatira este tema. Moitas grazas, señor presidente. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Ben, moitas grazas, presidente. Sinceramente, neste turno de réplica voulle trasladar dúas cousas. En primeiro lugar, o agradecemento donde sempre estuvo BNG, é verdade, donde efectivamente se sacaron acordos como do Parlamento de Galicia para esa transferencia, para esa gratuidade, que penso que é onde debemos estar. O resto, e agora xa me refiro, se me permite, a portavoz do Partido Socialista, señora Iglesias, de verdad, nos bota unhas broncas increíbles. Menos mal que non nos afecta, é dicir, claro, é que dá moita pereza, de verdade, dá moita pereza. Dá moita pereza todo o contexto. Eu vou intentar non nomear a persoas, pero sobre todo dentro do contexto que vostede fai, porque, claro, isto contar unha historia así a medias verdades, veladas, quen fixo a Ponte de Rande, a circunvalación de Santiago, porque se imputaron esos costos da ampliación desas obras. Aquí do que se trata é de que a autopista non nos suba o 1 de xaneiro. E vai subir. É o único que lle digo. Os mandamentos se resumen en dous. A ver se conseguimos que o 1 de xaneiro non suba, que a día de hoxe vai subir. En segundo lugar, a ver se tratamos entre todos de impulsar o acordo do Parlamento de Galicia que di que a autopista ten que ser gratuita e transferida a Galicia. Non teño nada máis que decir. Moitas grazas. Moitas grazas, deputada. Ten... Que é a segunda, terceira vez que te escoito hoxe. É moi impulsivo. Vamos a ir polo camiño que andivemos sempre aquí. Ben, ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Mire, señora Ramallo, eu non veño aquí a contar medias verdades, Eu veño aquí a decir a realidade. O que pasa é que non lle gusta escoitala e vostede intenta decir que veño aquí a mentir ou a decir medias verdades. Vostede sabe tan ben como eu que foi o seu partido, o señor Aznar, a señora Pastor e o señor Rajoy, eu si digo nomes e apelidos para que a xente o sepa, quen privatizou a autoestrada da AP9, quen impuxo peaxes á autoestrada da AP9 e quen gravou a subida das peaxes da autoestrada da AP9 con decretos. É que as cousas hai que nomealas e deciras con nomes e apelidos para que o xente o sepa. E agora veñen vostedes aquí porque como non gobernan no goberno do Estado, vamos a pedirlle a Pedro Sánchez do Partido Socialista que desfaga a desfeita que lle desamos nos feito aos galegos e os galegos. Esa é a realidade. Por iso digo que lle teñen que pedir perdón as pontevedresas, os pontevedreses, as galegas e os galegos, porque foron vostedes e por culpa de vostedes que non seguimos pagando as peaxes desta autoestrada. Por que ampliaron a concesión cando gobernaban vostedes en España? Cal é a razón pola que vostedes non suprimiron esta concesión? Por que non rescataron vostedes a peaxe da AP9? Por que non o fixeron vostedes e viñen agora a pedirlle ao goberno de Pedro Sánchez?
E que, aparte, yo volvo a repetir, acaba de haber un acordo do Consello de Ministros e Ministras no que se vai a ampliar as bonificacións da AP9 ata no 75%. Histórico. Xamais se invertiron 81,6 millóns de euros para paliar a desfeita que deixaron vostedes. Pero en vez de estar agradecidos e darlle gracias ao Goberno do Estado de que vai a paliar esta suba de peaxes que estamos pagando pola súa culpa, veñen aquí a reclamarlle un montón de cousas que non fixeron nin vostedes cando gobernaban, nin siquiera permitiron o debate no Goberno do Estado da transferencia da AP9. Ou non recorda que lle trouxen aquí eu o libro de actas firmado pola señora Ana Pastor, onde puña que se negaban a debatir, a incorporar a orde do día do debate a transferencia da AP9 á Comunidade Autónoma de Galicia. É que eu non sei por que di que eu digo medias verdades, esa é a realidade. E vostede sabe tamén como eu. E mira, falando de peaxes, por que non lle reclaman a Xunta que faga exactamente o mismo que está facendo o Goberno Socialista do Estado? Por que non lle reclama que baixe ou que suprima as peaxes da G57? Aquí xa lle temos pedido, e vostedes votaron sempre en contra. Sempre en contra de que a Xunta de Galicia quite as peaxes da G57 ou que as bonifique e que non faga estas pírricas bonificacións do 25%. Pero que volvemos ao mesmo, vostedes solamente lle reclaman cando non gobernan o Estado. Se gobernara o Partido Popular, no Goberno do Estado non estaban presentando estas mocións, nin lle estaban reclamando que quitaran as peaxes, nin lle estaban reclamando a transferencia a Galicia, porque xa o fixeron cando estaban gobernando, pero como está gobernando o Partido Socialista, agora vimos a exixirlle ao goberno de Pedro Sánchez que desfaga a súa desfeita. Moitas grazas. Pecha o turno de palabra a deputada María Ramallo. Moitas gracias, presidente. Medias verdades por non decir medias mentiras, señora Iglesias. Faga vostede o que nos reclama. Vostede nos di que nós, cando gobernamos en Madrid, non somos capaces de apoiar mocións que piden o mesmo que estamos pedindo agora. Faga vostede ese xesto de xenerosidade. Vote que sí. Non queremos que sea gratuita. Non queremos que sea transferida. Por que non vota que sí? As bonificacións que vostede pretende introducir aquí, acordadas esta semana, non teñen nada que ver co que levamos pedindo desde fai tempo desde o Parlamento de Galicia por parte dos tres grupos. Por certo, gobernando o Partido Popular de Galicia, gobernando o Partido Popular en Madrid. Ese acordo unánime grazas ao apoio do Partido Popular de Galicia, senón non habería acordo. Os acordos son eso, señora Iglesias. Sea vostede generosa, vote que sí. Estamos todos pedindo o mismo, desde o Parlamento de Galicia. Vote que sí. Por que non vota vostede que sí? Por que non vota vostede que sí? Porque se conforma con esas bonificacións? Non se conforme. En Galicia non nos conformamos, en Pontevedra non nos conformamos. Queremos unha autopista que é moi cara e que noutros tramos en España o seu goberno e outros liberalizan e poñen de xeito gratuito, porque aquí non. Temos, por favor, de verdade, eu son super respetuosa con vostede. Son super respetuosa con vostede. Ni me riña, ni me interrumpa. Ni me riña, ni me interrumpa. Ni me riña, ni me interrumpa. Eu só lle invito a que se sume a este acordo. A que se sume a este acordo. Por si non se lembra, aparte de nomear a todos, levan gobernando 6 anos. O movimento se demostra camiñando. Pero non con bonificacións, que se as fixeron tamén os gobernos do PP. Se demostra con outro tipo de acordos. E vostede o sabe. Vostede o sabe. Quen ampliou a Ponte de Rande, quen fixo as obras para repercutilas agora, vou deixar no aire. Vote que sí, sean xenerosos, nada máis. Bueno, moitas grazas. Eu, en relación a ese último peche que faría a deputada popular María Ramallo, que deixaba no aire unha cuestión e toda esa relación de nomes que a voceira do PSOE enumerou, e unha vez máis se olvidan de algúns. E digo, olvídanse algúns, como e me remito a declaracións feitas fai 6 anos e 12 días, textualmente, recollida por un medio, donde di: José Blanco asume su parte de responsabilidad por la subida de peajes en la AP9. El exministro
ciñe el incremento achacable a su etapa en fomento al 25% del total. Anova, el eurodiputado y exministro socialista de Fomento, José Blanco, asumió su parte de responsabilidad por el 25% de la subida de los peajes en la autopista P9, aunque justificó que esa subida se pactó en compensación de unas obras, la ampliación de la autopista en Santiago y en el puente de Rande, que, dixo o ministro, benefician a todos. Non é un ministro dese que aparecía no Estado, unhas declaracións dele. Eu non é nin medias verdades, nin medias mentiras. Isto, lóxicamente, non nos pode levar a perder o foco. O foco está na gratuidade da AP9, que todos as queremos e que, desde logo, que a hora de emitir o voto, pois pedimos que todos os grupos sexan responsables. Vamos, entón, a proceder á votación. A ver, señor Agís, vostede non sabe que eu pecho o turno de intervencións e vostedes tuveron alusións ningún. Eu non lle fixe ninguna alusión a vostede. Claro, o ministro Pepe Blanco creo que non está aquí no salón de plenos. Vale. Entón, vamos a proceder á votación do punto número 10 deste orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular, de solicitude ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible para a conxelación de tarifas da autoestrada AP9 desde 1 de xaneiro de 2025 coa aprobación de bonificacións universais. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 18 votos do Grupo Popular e do BNG. Seguinte punto do orde do día, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do día 25 de novembro e á necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Ten a palabra a deputada María Ortega. Bo día, moitas grazas, presidente. Ben, creo que estamos todas as persoas aquí presentes de acordo en que hai que falar de tolerancia cero e de autocompracencia cero cando tratamos de violencia machista. E correspóndenos tanto aos gobernos como aos grupos da oposición ver os ámbitos nos que a política de acción ten eivas para propoñer medidas. E, se é posible, chegar a acordos. Para iso presentamos dende o BNG unha moción cunha batería de propostas claras, realistas e necesarias. Pedimos varias cousas. Pedimos que a Deputación aumente significativamente os fondos para as axudas ás asociacións e concellos e, ademais, promove iniciativas propias contra a violencia machista. Que a Xunta de Galicia preste atención á saúde mental das vítimas de violencia machista como un servicio de atención primaria e que se reforcen os centros de información á muller. E pedimos tamén que a Xunta de Galicia rectifique na súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual. Pedimos que se garanta a prestación deste servizo dentro do sistema público de saúde. É certo que, tras coñecer a nosa moción, o Goberno provincial tendeu a man e nas comisións informativas propuso traballar nunha moción conxunta dos tres grupos que conformamos esta corporación. E quero deixar claro que este grupo provincial do BNG traballa en positivo e está sempre aberto a chegar a acordos. Pero, señoras e señores do Partido Popular, que é o que pasa para que acepten todas as nosas propostas menos unha? Asumen que é necesario que a Deputación aumente o seu orzamento en igualdade. Asumen que é preciso que a Xunta preste máis e mellor atención psicolóxica ás vítimas. Tamén asumen que é necesario potenciar e reforzar a rede galega de CIMS, pero poñen freo á hora de aceptar unha cuestión que no BNG consideramos fundamental: deixar no ámbito público a atención dos centros de crise 24 horas para as vítimas de violencia sexual. Iso é o que vai impedir o consenso. Vostedes non o aceptaron. Dá a sensación de que, con respecto á loita contra as violencias machistas, non teñen un proxecto claro e van dando tombos, pero sí que teñen claro que hai que privatizar os servizos públicos. Xa o están a facer claramente coa sanidade, tamén o fan ca educación e agora cos servizos de loita contra as violencias machistas. Nós consideramos estratégico que a loita contra a violencia contra as mulleres se impulse, se trate dende o público, de maneira directa,
debe facerse a través dun servicio público xa que é un dereito das mulleres. Para nós é unha liña vermella que non se faga negocio cos dereitos das mulleres. Os centros de crise 24 horas teñen que fuxir da privatización, deben ser públicos. Quero lembrarlles que a Xunta nin sequera ten que financialos cos seus cartos, xa que hai fondos europeos para poñelos en marcha. De novo, no BNG, cremos que a Xunta tiña unha oportunidade de fortalecer a atención ás vítimas dentro do sistema, pero foi por outra vía. O que decidiu o Goberno de Rueda é seguir con máis privatizacións e precarización. E vostedes o apoian. Privatizar este servizo, facer negocio cos dereitos das mulleres, é unha decisión consciente e, polo que vemos, prioritaria para o Partido Popular, e que comparten as deputadas e deputados aquí sentadas, xa que é o único motivo polo que rexeitan presentar unha moción consensuada con todos os grupos desta corporación e, polo tanto, votar en contra desta moción que presenta o BNG. Que intereses os moven para defender de maneira tan radical que eses centros se deixen en mans de empresas? Pois semella que o Partido Popular atopou agora na atención á violencia sexual unha nova vía de entrada para dar cartos públicos ás súas empresas amigas, as de sempre, o HL, Eulen, etc. Polo que vemos, haberá máis contratos para investigar na Comisión de Investigación do Parlamento. Creemos que resulta inmoral e irresponsable, ademais de hipócrita, pedir consenso e falar de sacar a violencia machista do debate político cando ao mesmo tempo o que vostedes defenden, insisto, é nin máis nin menos que facer negocio cos dereitos das mulleres. Por aí nós, o BNG, non pasamos. Os centros para vítimas de violencia sexual deben de ser de xestión directa dentro do sistema galego público de saúde. Por iso, e a pesar de todos os esforzos feitos por vogar conxuntamente na loita contra a violencia machista, dende o BNG mantemos o texto inicial da nosa moción e non aceptamos a proposta que nos remitiu o Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Certamente, concordamos co que ten dito a deputada do Bloque Nacionalista Galego, a señora María Ortega, que, certamente, tanto o grupo do PSDG como o grupo do BNG presentamos dúas mocións a este pleno con motivo do 25 de novembro, que se falou nas comisións informativas de chegar a un acordo, a un consenso de moción, e que, si lamentamos que non se pudese ter chegado a un encontro dos tres partidos políticos que conformamos o pleno da Deputación de Pontevedra nun tema tan importante, de vital importancia, como é a loita para a eliminación da violencia contra as mulleres. Certamente é unha mágoa incluso que non se tivese proposto por parte do Goberno provincial tamén o acordo de chegar a un acordo dunha declaración institucional co gallo do 25 de novembro, como que sí se tiña feito en anos anteriores. Pola nosa banda, anunciar que vamos a votar a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas por parte do Grupo do Partido Popular. Ten a palabra a deputada Sandra Bastos. Moi bo día a todas e a todos. Comezo tamén esta intervención de debate lamentando non ter conseguido facer esa moción conxunta. Porque, como ben é certo que pedimos diferentes cousas, todas baseanse na loita contra a violencia de xénero e na procura da igualdade. Ese camiño pasa por todas as administracións, ese camiño pasa por toda a cidadanía, pero que nos atanse a nós é exixir responsabilidade e compromiso de todas as administracións, como decía, porque os datos que temos en riba da mesa e os que non temos son demoledores. Todas as administracións teñen que aumentar todos os esforzos nesta loita. Señora Ortega, non sei se omitiu o que tiña escrito na moción, porque, a verdade, lamento moito o que vostedes decían aquí, que non é certo o que din, porque nin estamos a laminar o traballo anterior, nin, por suposto, borrando, e moito menos somos mornas.
A igualdade está na axenda da Diputación de Pontevedra e sábeno as pontevedresas e pontevedreses. A igualdade está presente non só na súa área, que ten a súa área propia, con orzamento propio, como xa comprobaron, senón en todas as áreas do Goberno, como debe de ser, e chega a toda a provincia. O compromiso, responsabilidade e traballo, moito traballo, desta Diputación é incontestable. Inda así, sabemos que non é suficiente. Mentras siga existindo a desigualdade, mentras teñamos que compartir minutos de silencio, nunca será suficiente. Queda moito camiño por percorrer. Tamén queremos recoñecer todo o avanzado, por suposto que sí. Como dicía, sabemos e temos o compromiso de reforzar e seguir incrementando o orzamento. E todos os esforzos nunha loita que sabemos que é fundamental para chegarnos a unha sociedade xusta e igualitaria. En este camiño estamos. En este pouco máis dun ano de traballo xa temos aumentado a xasudia e poñendo en marcha iniciativas propias. Repito, recoñecemos, como non pode ser de outro xeito, o traballo feito e recoñecemos que non é suficiente. Seguiremos aumentando o presuposto e incrementando novos programas, axudas e iniciativas, como é o deber de todas as administracións, o noso tamén. Pero se temos que estar orgullosas de algunha, esa é do Goberno da Xunta de Galicia. E vostedes sábeno. Tamén salientar o consenso e responsabilidade de todas as forzas políticas do Parlamento, todas, que sabendo que hai que mellorar e ampliar esforzos e orzamento, segue a continuar na senda do apoio incondicional a todas as mulleres que sofren este tipo de violencia, poñéndose ao alcance os recursos necesarios para seguir adiante coas súas vidas. Aposta incuestionable, como amosa o reforzo ano tras ano do orzamento, co obxectivo non só de manter os recursos, servicios e prestacións que xa hai a disposición, senón reforzalos e ampliálos. Dentro dos eixos fundamentais está a prevención e a sensibilización e a atención integral ás vítimas. Un eido no que Galicia conta cun dos servicios de tratamento psicolóxico ás vítimas máis completos de toda España. Ofrecen atención xurídica gratuíta e pon a disposición das vítimas unha axuda económica mensual ininterrumpida, sendo a primeira comunidade en facelo. En definitiva, apoiando as mulleres e aos seus fillos e fillas cando máis o precisan. Pero tamén o Goberno galego sabe que queda moito por percorrer. Entre esos retos de futuro, destacar a posta en marcha próximamente, antes de que remate o ano, desos 5 primeiros centros de crise 24 horas, que contarán cun equipo multidisciplinar de atención ás vítimas. Atención psicolóxica, xurídica e social. Darán apoio ás vítimas, familiares e persoas da súa contorna. Incluirán información telefónica e presencial ás 24 horas do día durante todo o ano. Uns centros públicos ubicados intelixentemente polo Goberno no abeiro dos centros hospitalarios, que son a porta de entrada, desgraciadamente, de moitas vítimas. Uns centros públicos, como lles decía, que contarán cun protocolo de funcionamento elaborado e confeccionado pola Xunta de Galicia, que tamén vai controlar, supervisar e resolver as incidencias que existan nos centros de crisis, porque o Goberno central non foi quen de elaborar un protocolo, está a outras cousas, un protocolo común para todas as comunidades autónomas e, por suposto, moito menos a chegar financiamento para o seu mantemento. Remato, presidente. Continúo na segunda quenda. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo dona María Ortega. Moitas grazas de novo. Bueno, quero reiterar a nosa desilusión por non ter chegado a acordo para presentar unha moción conxunta respecto a este tema, porque creemos que dende a política temos que bogar conxuntamente e atoparnos ali onde podemos ter acordos, non? Onde podemos acordar, porque só co acordo será posible avanzar. Ca confrontación hai parálise. De todos os xeitos,
teño que repetir que parécenos vergoñento privatizar os centros de crises e facer negocio cos dereitos das mulleres. Esa é unha liña que na nosa organización non imos a consentir que se traspase. Os servicios públicos son un dereito de todos e de todas as cidadás. E hai que respetalos, e hai que defendelos, e hai que coidalos. Que as empresas do noso país fagan negocio tratando cos servicios sociais é inhumano, porque a vida das persoas e o benestar das persoas non pode ser negocio, non pode xerar beneficios industriais. Ás veces, hasta ten que supoñer ou pode supoñer un déficit, pero solidariamente o temos que asumir, porque estamos falando das persoas, que somos as que conformamos a sociedade e a comunidade. Non obstante, agardamos, en calquera caso, que todos os compromisos do Partido Popular, que o Partido Popular aceptou para a moción conxunta, que é un aumento de fondos para a igualdade na Deputación, que se sexa asunta a inclusión da atención psicolóxica na atención primaria e o aumento dos recursos nos CINS, agardamos que todo iso sexa unha realidade e non só boas palabras para salvar unha data no calendario como o 25 de novembro. E tamén lles pedimos que falen cos seus compañeiros e compañeiras no Goberno da Xunta e que dunha vez por todas empecen a aplicar o que ven recollido na Lei de Igualdade e Prevención da Violencia Machista. E así sí que de seguro avanzaremos. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. Certamente me pensei moito volver a intervir, pero, bueno, creo que hai cousas que... Porque, bueno, nós non queremos polemizar con a moción e moito menos do 25 de novembro. Temos moi claro que o ideal é chegar a consensos, que hai debates que non se deben producir, pero, bueno, hai cousas que creo que sí que compre aclarar e que foron ditas pola deputada de Igualdade. Claro, ela di que o compromiso desta institución é firme e forte coa igualdade de xénero, pero claro, dicindo incluso que conta cunha área propia. Ustedes saben que non conta cunha área propia. Ustedes uniron a área de benestar social a igualdade e a unha cousa que chaman familia, que despois de 2 anos de goberno seguimos sin saber que é iso de familia, nin si llevan a dedicar algún momento cartos ou non. Bueno, vostedes puxeron ali, nos ainda non sabemos moi ben a que se refire. E con referencia ao que decían tamén do compromiso da Xunta de Galicia co tema da igualdade e da violencia de xénero, recordarlles que foi precisamente o inicio deste mandato cando o señor Rueda elimina a Secretaría Xeral de Igualdade e no seu lugar crearon 2 direccións xerais, que foi claramente un retroceso sen precedentes na defensa da igualdade por parte da Xunta de Galicia, rebaixando a categoría da igualdade da loita contra a violencia de xénero a 2 direccións xerais, separándoas como se a violencia de xénero, non fora consecuencia da desigualdade. Esa, por último, apuntar, porque, bueno, creo que é bo que se teña toda a información de que esos centros dos que falaba a deputada que a Xunta vai abrir en Galicia, os abre porque é unha obrigación, porque o Goberno aprobou unha lei no que se tiñan que abrir esos centros, incluso tamén en Galicia, e que esos centros están sendo financiados con cartos que proveñen do Goberno de España. Esa é a realidade, que os está a executar a Xunta, por suposto, e que ten a competencia que ten que facelo, pero o fai porque hai unha lei que lle obriga e o fai porque os cartos veñen do Goberno de España. Pero, de verdad, solamente queríamos matizar iso porque, bueno, creemos que é importante que se teña toda a información, nada máis. Bueno, moitas grazas. Ten de novo a palabra a deputada Sandra Bastos. Moitas gracias, presidente. Esos centros de crise 24 horas, cuya a xestión non foi privatizada, son de titularidade pública. Como decía, situados lindeiros os centros sanitarios,
o que evita a peregrinación das vítimas ou aglutinarse nun único espacio físico todos os seus recursos, o que tamén mingua considerablemente a vitimización secundaria. Por outra banda, é a Xunta que selecciona e establece cal ha de ser a cualificación dos profesionais que prestan servicio nos devanditos centros, supervisando todos os requisitos dos traballadores. E será a Xunta, como lles decía, a que confeccione un protocolo de funcionamento dos centros de crisis. E será tamén a Administración Autonómica quen supervise, controle, administre e resolva as posibles incidencias que existen nos centros de crise. Porque o Executivo Central nen sequera elaborou ese protocolo de actuación común para todas as comunidades autónomas. Nin achegou o diñeiro necesario para o seu mantemento. Foi a Xunta a que fixo a obra, a que os ten que equipar e as que os ten que manter. Como decía, Galicia contará antes de que remate o ano con 5 centros de crise 24 horas, un máis dos exixidos pola Unión Europea, os cales estarán situados nos complexos sanitarios de Santiago, Ferrol, Lugo, Ourense e Vigo. Ofrecerán servicios de atención psicolóxica, xurídica e social e tamén darán apoio a asistencia ás vítimas, familias e persoas do seu entorno. Ademais, incluirán información telefónica e presencia, como decía, as 24 horas durante todo o ano. Di o Bloque Nacionalista Galego que é unha liña rosa, porque o Bloque Nacionalista Galego ponse moi digno na oposición, xa cando gobernan a realidade é outra. Están vostedes moi preocupados por a supresión da Secretaría Xeral de Igualdade. Nós estamos moi orgullosas de que a Xunta redobre os seus esforzos en materia de igualdade nesta nova etapa, porque Galicia volve a ser pioneira, ou ser a única comunidade en toda España en contar con 2 áreas especializadas en cada ámbito. Por un lado, a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, para seguir dando pasos cara a unha Galicia máis diversa, máis igualitaria e máis plural. E, por outro, a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero, que permite atender mellor a todas as vítimas e, sobre todo, traballar na prevención de episodios e escenarios machistas. E xa falando da Diputación, señora Iglesias, de verdade, que vostede diga que non hai unha área de igualdade propia, de verdade, como se pode mentir así descaradamente? Hai unha área de igualdade propia que respetou o traballo anterior, que continuou co traballo anterior e puxo enriba da mesa o seu proxecto, porque o Partido Popular tamén ten o seu proxecto. En pouco máis dun ano fomos quen de leválo a cabo, con moitísimas iniciativas novas e respetando traballos anteriores. Imos a votar en contra desta moción, porque non é verdade o que dicen. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra e pecha o turno de intervención doña María Ortega. Moitas grazas, presidente. Hai que poñer as cartas en riba da mesa. Vostedes van a votar en contra desta moción porque non están de acordo co que os centros de crise 24 horas sexan de titularidade e de xestión pública. É a única razón. Non mentimos en nada máis, porque se mentíramos, vostedes non aceptarían o resto dos puntos para redactar esa moción conxunta que se intentaba presentar hoxe por parte dos 3 grupos da Corporación Provincial. É a única verdade. Vostedes queren, como queren na sanidade e como queren na educación, como queren sempre nos servicios públicos, que as empresas amigas fagan negocio ca vida das persoas. Nada máis. Ben, moitas grazas. Vamos a proceder á votación deste punto do día número 11. Moción do Grupo Provincial do BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e á necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada. Moción número 12.
punto número 12, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación que reclama a Xunta de Galicia incrementar de xeito urxente o reforzo dos equipos de dependencia do Servicio de Axuda no Fogar e outros acordos complementarios. Ten a palabra a deputada dona Dina Rivas. Bo día. Grazas, presidente. Pois, como ben está dicindo o presidente, traemos ao Partido Socialista esta moción e quero expoñer un pouco por qué. A Diputación de Pontevedra, como sabedes, ten competencia en materias de servicios sociais, segundo previsto na Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia, no seu artigo 63, así como no decreto 99 do 16 de marzo, polo que se regulan os servicios sociais comunitarios e o seu financiamento, no seu artigo 31, sobre as competencias das Deputacións provinciais que se concretan, neste caso, na prestación da asistencia económica, técnica e xurídica aos concellos, especialmente, como ben sabemos, os menos de 20.000 habitantes, na implantación e xestión dos servicios sociais comunitarios municipais. Asemade, o artigo 11 da Lei de 2006, de 14 de decembro, atribúe ás comunidades autónomas a aplicación, a ordenación e a coordinación nun ámbito do seu territorio dos servicios de promoción da autonomía persoal e de atención ás persoas en situación de dependencia, así como as xestións dos recursos que se precisen para elo. Polo tanto, a Xunta de Galicia correspóndelle a competencia na atención ás persoas en situación de dependencia. O pasado ano, coincidencia co período electoral autonómico, a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia publicou un novo decreto de dependencia que regula o procedimento para o recoñecemento desta situación e para a asignación dos servicios ou prestacións económicas que correspondan a cada persoa solicitante. O obxectivo principal, según a Xunta, era o de reducir a carga administrativa e axilizar todo o procedimento. Non é certo. Como se está a ver, actualmente o Servicio de Axuda no Fogar municipal está financiado a través da subvención do Plan Concertado da Xunta de Galicia, coa aportación do Goberno central de máis do 60% do total. As persoas usuarias participan tamén dese confinanciamento segundo a súa capacidade económica. A Diputación de Pontevedra, que así anunciou o presidente, destinou 3 millóns de euros, 600.000 máis que o pasado ano para sufragar a prestación directa do Servicio de Axuda no Fogar, que ascende a 1,2 millón de euros. Neste eido, cada un dos 51 concellos da provincia de Pontevedra de menos de 20.000 habitantes recibirá unha contía que vai dende os 12.000 aos 110.000 euros. Botando contas, lembramos que a Xunta aporta só 12 euros hora, que financia a través do plan concertado o que provoca, en este caso, un esforzo económico co que, novamente, a Xunta de Galicia condea a todos os concellos de Galicia. O que está claro que o señor Rueda, nun alarde de populismo, en plena campaña electoral, como decía, saca da manga uns bons trampa, forzando ao mesmo Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, que así nos fixo chegar, a crear a campaña máis servicios públicos e menos bonos, para reclamarlle á Xunta de Galicia unha solución estructural nos atrasos de tramitación dos grados de dependencia a un maior investimento dos recursos públicos que, como moitos alcaldes e alcaldesas que os estamos aquí, nos importa e eu creo que nos ten que importar bastante. Todas e todas nos sumamos á crítica do Colexio Oficial, como decía, cara ao bono de coidado no fogar, co que o Goberno autonómico da Xunta publicita un pago anual de 5.000 euros para coidar as persoas con dependencia no seu fogar. Todas e todos consideramos estes bonos unha medida puntual, electoralista, populista, co que o señor Rueda non soluciona o problema estrutural que sofre o sistema de dependencia galego, senón que o que está claro o que o está perxudicando. Por suposto que para a cidadanía é moi atractivo percibir 5.000 euros anuais, pero o único que se está conseguindo con isto, e de verdad que é serio, é o fomento da economía sumersida, a desprofesionalización dun sector como é dos servicios sociosanitarios cada vez máis precarizado. E máis, atrévense incluso a ir en contra da lei estatal que prioriza os servicios sobre as prestacións, na mentres seguirán os atrasos na valoración. Non haberá máis prazas públicas nas residencias públicas e o servicio de axuda no fogar continuará sendo precario porque nada de isto
lles interesa. Como decía, este é o bono estrela que fomenta a privatización en lugar de investir en servicios públicos de calidade como residencias ou o SAF. Na súa liña partidista é o mesmo que buscan facer coa sanidade. Por iso, hoxe quero quedar claro que esta moción é unha moción que non só afecta, en este caso, o que a Xunta fixo, senón que está afectando a todos os concellos e tamén direi despois aquí a Diputación de Pontevedra. Moitas grazas. Ten a palabra de novo dona María Ortega do BNG. Moitas grazas, presidente. Ben, no BNG creemos que o benestar e o cuidado das persoas maiores é un dereito fundamental que debe prestar a administración pública sin privatizarse nin precarizar a súa prestación. Por isto defendemos que os servicios sociais, onde se inclúe o servicio de axuda no fogar, non poden depender de que se resida nun concello con máis ou menos recursos económicos, con maior ou menor dispersión poboacional ou que conte cun maior ou menor número de persoas dependentes. Os servicios sociais deben prestarse coa mesma calidade independentemente do concello do país no que se resida. Certo é que o Servicio de Axuda no Fogar foi un dos dereitos incluídos na Lei de Dependencia e foi concibido como un servicio de titularidade pública e de xestión municipal, por ser esta a administración máis próxima á veciñanza. O financiamento deste servizo foi contemplado a partes iguais entre a Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas, admitíndose un copago das persoas beneficiarias en función da súa renda e patrimonio. Tamén é certo que a Lei 13 do 2008 de Servicios Sociais de Galicia atribúe ás entidades locais competencias de titularidade autonómica en materia de servicios sociais, pero, e aquí está a chave, esta atribución, di a lei, debe ir acompañada da transferencia dos medios económicos, materiais e persoais. Así mesmo, a Deputación de Pontevedra ten competencia en materia de servicios sociais, nomeadamente nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Dito isto, e sendo conscientes no momento no que nos situamos, onde o servizo de atención ao fogar carga nos lombos dos concellos, afogándose económicamente ou poñendo en grave perigo a súa capacidade financiera e sobrecargando de traballo ao persoal dos servicios sociais comunitarios, debemos pararnos e pensar cara a onde queremos ir neste tema e non lanzarnos a pedir máis horas ou a asumir demais que as traballadoras e traballadoras sociais asuman máis funcións. Son a Xunta de Galiza e a Administración Xeral do Estado as que deben responsabilizarse do financiamento íntegro dos servicios como o SAF, que, como xa indiquei, son servicios de competencia non municipal e que só poden estar xestionados de forma delegada atendendo ao principio de equilibrio financiero. Ademais, non podemos esquecer que os concellos fan de entidade financiera da Xunta de Galicia, xa que adiantan o custe do servicio e que é liquidable trimestralmente pola Administración autonómica. Por iso, a Xunta de Galicia non debe só incrementar o prezo hora do financiamento do SAF a través da subvención do plan concertado, como se solicita na moción, senón que debe asumir o 100% do custe e asumir directamente o pago do servicio ás empresas que prestan este servizo ou ben mudar o sistema e pagar este custo directamente á persoa dependente para que esta tamén poda elixir que entidade prestadora do servizo é a máis axeitada para cubrir as súas necesidades. Incrementar as horas asignadas aos concellos sen asumir o financiamento total do custe hora, así como o custe do persoal dedicado á tramitación da dependencia, significaría aniquilar económicamente aos concellos do país. Hai que sinalar que un dos problemas máis graves que se atopan as persoas dependentes que solicitan axuda a dependencia e, por tanto, na maioría dos casos, as que solicitan o servicio de atención no fogar, é a larga espera para a realización da valoración e obter a resolución da mesma.
período que chega a ser de ata máis dun ano, tempo no que pode empeorar o estado da persoa ou o que implica que a axuda que recibe non responda ás súas necesidades e teña que volver a ser valorada, ou incluso danse casos de falecemento desta persoa sin que chegue a resolución. Para resolver este feito é preciso incrementar de xeito urxente o persoal que forma parte dos equipos da dependencia. O que non podemos permitir é que sexan as persoas profesionais dos servicios sociais comunitarios as que carguen de máis traballo e asuman unha responsabilidade que non lles corresponde, adxudicando baixo o seu criterio o acceso ao servicio do SAF ás persoas que están en espera de dita resolución. Este grupo vaise a abster nesta moción. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, empezando pola última intervención, como normal é da que máis me acordo, querémola felicitar por varias partes da súa intervención, por diagnosticar perfectamente a situación que suporía asumir esta moción, sobre todo no punto terceiro. E yo di un alcalde que cada ano pide máis horas, que ten blindado o SAF, que deixa de facer moitas cousas para que o SAF poida continuar cun bo servicio no meu concello. A iso estamos todos os concellos. Por lo tanto, nesa parte, felicítoa e felicitámola dentro do Grupo Popular. Con respecto aos propoñentes da moción, pois vou empezar como empezou a señora Iglesias na anterior moción. Unha vez máis, vostedes, con cara, permítanme a expresión que non é literal, de hormigón armado, traen a esta corporación unha moción para exixir sempre aos mismos e non aos propios, senón aos alleos, o que se debe facer, como se Madrid, o Goberno Central, que goberna o Partido Socialista, baixo a presidencia de PS, que aparecerá en algún boletín seguro dentro de pouco, como PS, pois, en fin, veñen aquí a exixir o de sempre, non? Miren, fanno aquí, ademais, onde o terían que facer os seus compañeros en Madrid. Vou ir punto por punto, e vou intentar facer con claridade como fixo a señora Ortega. Miren, a atención á dependencia é unha cuestión que compete ás comunidades e ao Goberno Central. Xa o anunciara o señor Zapatero, la lei de dependencia non le costará un euro aos municipios españoles. Claro, é que Zapatero, quen lle fai caso a Zapatero? Pois que o Goberno Central adeuda en 2.500 millóns de euros a Galicia en dependencia. Eu creo que se o SAF en Galicia se denominara Servicio de Axuda ao Fogar catalán, pois estou seguro que esta cuestión estaría resolta. O problema é que, claro, nós somos cidadáns de segunda no Estado para o Goberno Central. Aínda así que fixo o Goberno galego mellorar cada ano a dependencia e para o ano, que xa está presentando un plan de choque moi importante, se anuncia que será incrementado nun 36% o persoal de valoración da dependencia para reducir os tempos de espera. Medida importantísima. Falan vostedes do SAF. A aportación da Xunta ao SAF pode parecer insuficiente. Seguro que o é. Eu son alcalde e sei ben o que significa. Pero que se o Goberno Central pagara o que ten que pagar, incrementaríase esa cuantía e xa outra cousa sería para os concellos. Miren, no ano 2021, a FEGAN negociou co Goberno galego o aumento do financiamento autonómico. En base a este acordo, a contía que achega a Xunta a este servicio subiu un 24% nesta legislatura, pasando dos 9,7 euros hora no ano 2020 aos 12 euros hora no ano 23 e no ano 24. Pídanlle vostedes aos seus compañeiros que cumplan coa lei de dependencia. E logo podamos falar de melloras da dependencia, do SAF e do que vostedes queiran. Polo que sabemos, como dicía antes, a Xunta está pondo en marcha un plan de choque. E xa son os profesionais os que acompañan as familias para decidir a mellor prestación. Son os profesionais os que deben axudar as familias e elas decidir se queren ser cuidados na casa, nunha residencia, nun centro de día ou onde sexa. Non carguemos máis aos concellos, que hai moitas categorías de concellos e non todos teñen equipos completos para atender dunha forma idónea os servicios sociais nin a dependencia nos municipios. Está perfectamente coordinado
si se dotan de máis medios, como está facendo a Xunta de Galicia, que os equipos de avaliación sigan estando coordinados cos concellos, pero sempre dende a Xunta de Galicia. E, polo tanto, remato facéndolles e invitándolles a facer unha reflexión. O Goberno do Estado con Galicia ten moito que mellorar en moitas cuestións, en materia de infraestructuras, en materia de mellora e conservación de estradas nacionais, en materia de compromisos con Galicia, vostedes que a maioría compoñen o Grupo Socialista nesta corporación, sendo representantes do Goberno Municipal de Vigo, que se deixen de facer concertos e que se sumen o día 4 á petición que vai haber dende Vigo, organizada pola Xunta de Galicia, dun compromiso público para que haxe AVE entre Galicia e o Porto. Sigan exixíndolle os fondos necesarios a través da Lei de Dependencia para que os concellos galegos e a Xunta de Galicia e o Estado cumplan as súas partes. Os únicos que non están a cumplir son os do Goberno do Estado. E este é un feito que vostede como alcaldesa, señora Rivas, sabe que é así. Isto irase aumentando, porque se está aumentando o precio ahora. As licitacións fai 6 anos estaban en 15-16 euros. Ahora xa salen con 20-21 euros máis IVA. Vai rematando, por favor. Bueno, moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra a deputada do PSOE, Dina Rivas. Hombre, me sorprende que esta moción a defenda vostede, porque o que sepa non é o deputado de Benestar Social, Igualdade e Familia e Reto Demográfico. Entendo que vostede non é. E me dá pena con vostede, señor Cubela, porque sei que tevo a boa intención con esta moción, que, bueno, que os datos que pudo recabar o que lle pasaron, pero é unha pena porque lle vou ter que decir cousas que creo que a súa compañeira non lle explicou, porque xa leva máis dun ano nese departamento. En claro, hai cousas que non cuadran. E vou a dicirlle por qué. Está moi ben todo o que acaba de decir do Estado, da Xunta, pero os datos son os datos, os feitos son os feitos. E lle vou a dicir, cando o goberno bipartito de Carmela Silva chegamos en 2015, os servizos sociais comunitarios, que tanto está dicindo, está falando dos servizos sociais, da provincia estaban relegados. Esa é a realidade e é igual que está acontecendo en este momento. E lle vou a dicir datos. O primeiro que se fixo, o que fixemos, foi incrementar o precio hora, que está tanto dicindo vostede, e financiar a todos os concellos educadoras familiares, señor Cubela, que en aquel momento só había algúns concellos aos que se lle podía dar igual que o tema das auxiliares administrativas, tan necesarias, e como alcalde que vostede é, e o sabrá tamén, tan solicitadas polos alcaldes e alcaldesas. Claro, por iso decía que dende que se chegou a esta Diputación, en este caso a deputada correspondente deste servizo, volvo a repetir, non se fixo nada, o único que se está facendo son os cambios de nomes, que me parece correcto, que me parece moi ben, e mermar os mesmos, que esa é a realidade que temos en este momento. E como está falando do 2021, eu tamén lle quero recordar, porque vostede non estaba, pero lle recordo eu, en 2021 o goberno bipartito reclamou a Xunta a actualización hora do SAF. Pero que fixo o Partido Popular? Señor Cubela, escóiteme, por favor, escóiteme. Sabe que fixeron vostedes? Se abstiveron en algo tan importante como está reclamando, como alcalde que é, que sabe o que costa o tema do precio, en este caso da hora, e que al final nos está triplicando, non duplicando, triplicando aos concellos. O que queda claro é que isto é unha estrategia da Xunta de Galicia, unha clara estrategia, primeiro, electoralista, que busca o colapso dos recursos municipais, señor Cubela, como estábamos dicindo, como sempre decimos, de transporte escolar, do canon de Sogama, e abafan os concellos co único fin de destruir os servicios públicos, para chegar a privatizalos. E iso non o podemos permitir e non o imos permitir. Están a facer coa sanidade, o saben perfectamente, coa educación e agora non lle quedaba menos que tamén cos servicios sociais, con un tema tan delicado como é a vulnerabilidade das persoas dependentes. Obrigan aos profesionais dos servicios sociais, isto que quero que quede moi claro, a dar trámite a unha sesión que ven determinada polo seu partido. En este caso, contalle o seu dereito, lle cortan o dereito a utilizar o seu criterio profesional para poder xestionar a prioridade desa listaxe de agarda do servicio.
Esa é a Vaya realidade. rematando, por favor. Me dá pena que Xa hoxe teña que debatir isto este vostedes sen ter toda a información. Moitas grazas. Ten a palabra María Ortega do BNG. Moitas grazas. Ben, señor Cubela, nos ten realmente preocupadas, de verdade. Primeiro, aínda que intenta disimulalo, parece que acepta os postulados do BNG, aínda que di que non os coñece, que sabemos que... Despois, lle preocupa cal será o resultado da Asamblea Nacional que teremos o domingo. Bueno, hasta es que nos están empezando a tremer as pernas pensando que o mellor quere virse po BNG. De verdade, E despois... E yo agradecemos, felicita a nosa exposición nesta moción. Nós non facemos outra cousa que dicir o que está a pasar sin meternos ou intentamos con ninguén. Simplemente transmitir a realidade do país e defender os dereitos dos galegos e das galegas. É o único que necesitamos, que pretendemos. Nesta moción, o que sí queremos trasladar é que a Xunta de Galicia debe asumir o 100% do custe do SAF, así como o pago do servicio directamente ás empresas que o prestan, e que se incremente de xeito urxente o persoal que forma parte dos equipos de dependencia para garantir unha valoración integral e dentro do máximo dos 6 meses que establece a normativa. Señor Cubela, e nos dá igual que veña en AVE ou non. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Non sei se hai un último turno de palabra. Sí, de Jorge Cubela, do Grupo Provincial do Partido Popular. Simplemente porque este pleno xa se está a prolongar, como moitas veces acaban antes, pois vou a intervir. Simplemente, vostede sabe que yo dixen con todo o respeto, tamén permíteme un chascarrillo. Eu nunca souben cales son os postulados do BNG, porque eu non sei se o BNG, que é un conxunto de formacións liderado pola UPG, a mesmo me gusta a historia política de Galicia, esta fin de semana moitos concellos ainda siguen a celebrar o San Martiño. Teñan sorte o domingo co San Martiño que van a celebrar. Teñan sorte, nada máis. E sí, recoñezo e recoñecémoslle que fixo unha boa análise da situación dos profesionais e das profesionais dos servicios sociais dos concellos. Con respecto a isto, señora Rivas, que sabe, en fin, somos alcaldes, eu son alcalde e son portavoz do grupo. Algúnas mocións, algúnas cousas, as defendemos, e como non vou a criticar que sexa vostede quen a defenda, cando tamén teñen unha portavoz que o fai perfectamente e magníficamente ben, que podía ser defendida por ela. E como nisto non nos imos por de acordo, porque non nos van a convencer, eu creo que está para a sentencia, nos imos a votar en contra. Se o próximo pleno traen unha moción coas reivindicacións históricas que xa son sobre a parte proporcional do Estado que non compensa, nin liquida, nin transfire, pois aquí estará o Grupo Popular para manter a mesma actitude e aptitude con esa proposta e con esa moción. Moi bons días. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra e pecha o turno de intervencións dona Digna Rivas. Señor Cubela, non o decía por mal, ao revés, sei que o portavoz é perfecto, pero claro, me daba rabia porque hai datos que non sabe, entón, que non llo dixeron, ou sí, porque claro, hai cousas raras que se entrades na página web, que invito a que entredes na página web da Diputación, a teleasistencia non aparece na área de benestar social, aparece agora en xuventude, por eso entendo que a mellor usted defenda esta moción, e aún por encima non teñen ni traballadora social para ese programa tan importante que foi para esta Diputación e que tantos recursos se lle fixeron para a teleasistencia. Outra cosa que me sorprende, por eso digo que a mellor non me pode contestar, por que están pedindo urxentemente que todos os auxiliares administrativos desta Diputación
se ofrezcan voluntarios para poder axudar a área de benestar social. É dicir, é un área, como decía a miña portavoz, en este caso, señora Iglesias, antes, que uniron, ao final uniron xuventude, benestar social, demográfico, familia, fixeron todo tan xunto que hai programas tan importantes como teleasistencia, que non sei se vostede, señor Cubela, entendo que sí, que no seu Concello debe ter a teleasistencia, entendo que sí, que sabe que é un servicio tan importante, vale, que non sepa ni onde está, e que non sepan nin que traballadora social o quen o está levando. E claro, se en vez de gastar os 30.000 euros que se gastan da partida de benestar social en merchandising e se gastaran, en este caso empregando no SAF de libre concurrencia, apoiando e sostendo aos usuarios que mentras non poden, en este caso, ter ese recurso, se lle pode dar dentro da Deputación de Pontevedra. E se non o sabe, yo digo eu. Pero claro, de tanto programa que hai, que se sacaron máis convivencia, máis convivir, que xa non saben ni os usuarios e usuarias, ni os veciños e veciñas que son, que é máis convivencia, que era o antigo Ruta Coadepo, e que é máis convivir, que o señor Turizo, ao parecer, se pasea moito por toda a provincia de Pontevedra, en este caso, facendo actos de un día de camisetas, de uniformar aos veciños e veciñas da provincia de Pontevedra, que creo que esos cartos estaría moitísimo mellor invertilos nos usuarios e nos concellos en este caso. Moitas grazas. Moitas grazas. Vamos proceder á votación deste punto número 12, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que reclame á Xunta de Galicia incrementar de xeito urxente o reforzo dos equipos de dependencia do SAF e outros acordos complementarios. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rexeitada por un total de 14 votos. Seguinte punto do orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación un apoio firme contra a violencia de xénero. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, creo que casi estaría todo dito o que vamos a falar nesta moción, xa que, bueno, se debatiu unha bastante parecida fai uns minutos, pero, bueno, sí que me gustaría facer un pouco unha introducción e ver se así podemos acadar un apoio unánime, polo menos ainda que sexa nesta moción, pois, de todos os partidos que conformamos este plenario da Deputación de Pontevedra, porque certamente pois, sería realmente, bueno, pois, triste que a Deputación de Pontevedra non conseguise sacar un acordo unánime pois, co motivo do 25 de novembro. Como todas e todos saben, a violencia de xénero, esta violencia que se exerce contra as mulleres é unha violencia estructural baseada no sistema patriarcal no que os homes exercen a dominación e as mulleres están nunha posición de subordinación. As mulleres somos a metade do mundo e reclamamos, como non pode ser de outro xeito, todos os nosos dereitos que son os dereitos humanos. O movemento feminista leva máis de 300 anos plantexando medidas para facer fronte á desigualdade e á violencia estructural que padecemos as mulleres. E foi o movemento feminista quen conqueriu que o Partido Socialista, que as mulleres e homes feministas do Partido Socialista convertesen esas reclamacións en leis, en normas. Así sucedeu coa Lei de Igualdade, coa Lei Integral contra a Violencia de Xénero, que aparte este ano se cumpren 20 anos da súa histórica aprobación polo Congreso dos Deputados. Se aprobaron leis e normas contra as agresións sexuais, contra a discriminación en todos os eidos e contra todas as violencias. O ano 2024, o ano no que todavía estamos e que está a piques de rematar, déixanos a terrible cifra de 40 mulleres asesinadas no noso país. 4 delas na nosa provincia e todas elas vítimas de violencia de xénero. Estes datos agora mesmo xa están desactualizados porque, incluso antes donde volvíase a falar de unha posible incluso víctima de violencia vicaria. Unha media de 19 denuncias ao día e os últimos datos recollidos do primeiro semestre de 2024 dinos que se pediron ante os xulgados de violencia sobre a muller 448 ordes de protección
das que se concederon o casi 64% delas, e os órganos xudiciais galegos dictaron 584 sentencias, das cales máis do 83% foron condenatorias. A violencia machista constitúe hoxe o principal obstáculo para sermos unha sociedade plenamente democrática e os gobernos de todas as administracións, incluída a Deputación de Pontevedra, deberían situar esta preocupación nun lugar prioritario das súas asendas políticas. Non poderemos considerarnos unha sociedade xusta ata cadar a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes e ata conseguir a eliminación total de calquera violencia que sexa exercida contra unha muller polo mero feito de selo. E un dos eidos no que debemos prestar, se cadra aínda máis atención, é tamén no apoio e concienciación sobre unha das formas de violencia máis extremas que se exerce sobre as mulleres, como é a prostitución e a trata de mulleres e nenas con fins sexuais. Por todo isto, o Grupo Provincial Socialista instamos a este plenario a que adoptemos os seguintes acordos. En primeiro lugar, aumentar de xeito urxente o orzamento da área de igualdade ata acadar canto menos a cantidade coa que contaba no mandato anterior. Que se incrementen así mesmo os programas de formación en igualdade e prevención da violencia machista. Que se impulsen campañas de sensibilización e información dirixidas aos diferentes sectores da poboación coa fin de contrarrestar as mensaxes negacionistas e incrementar a concienciación e compromiso pola cidadanía das distintas manifestacións das formas de violencia contra as mulleres. E o último punto que traíamos a aprobación, antes de comenzar o plenario, a deputada do Bloque Nacionalista Galego, María Ortega, nos fixo unha apreciación que si queremos que conste en acta porque aceptamos a súa engádega a este punto número 4 da nosa moción, que quedaría da seguinte forma: que se consensúe unha declaración con todos os grupos políticos que conformamos este pleno para declarar a Deputación de Pontevedra como unha institución abolicionista da prostitución das mulleres en todas as súas formas. Realmente o que facemos é recoller a redacción que estaba tamén no acordo que se plantexou por parte do Goberno para esa moción conxunta e que nos parece, que creo que queda unha redacción máis completa deste xeito. Así que neste punto sí que aceptamos esta engádega do Bloque Nacionalista Galego a nosa moción e, en resumido, este o acordo que esperamos que podamos consensuar hoxe no Pleno da Deputación. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra dona María Ortega. Moitas grazas, de novo. Bueno, de verdade que estamos encantadas de que na maior parte da sesión plenaria se este falando da muller, dos dereitos da muller e dos dereitos das persoas. Creo que fai falta falar moito desto na nosa sociedade por parte das políticas e dos políticos. Ben dito isto, como sinalábamos na moción anterior, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde, manifestada en propostas concretas. E cada vez que hai un caso de violencia contra unha muller, tamén de violencia vicaria, temos que velo como un fracaso social e institucional. Hai que preguntarnos en que fallamos e non asumir os datos e as estatísticas como algo normal en lugar de escandaloso. Normalidade a que contribúen os discursos negacionistas e banalizadores cos que coquetea ou directamente se aliña a dereita deste país. A violencia machista deste país e deste Estado. A violencia machista non é algo individual ou inevitable. Existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social á hora de protexer os dereitos e a vida das mulleres. No caso da Deputación de Pontevedra, e como antes nos sinalaba a deputada, que creo que se ten que ver para adentro e non decir que as nosas mocións están cheas de falsedade, senón mirarse un pouco máis para dentro. O actual goberno do Partido Popular
está a laminar o traballo de mandatos previos en materia de igualdade, borrando o traballo feito. Hasta hai 1 ano e medio, esta Deputación era un exemplo en promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero e as violencias machistas. Era un exemplo para todo o país. Agora está como morno, como me decía vostede, non? Ben, reduciron progresivamente o orzamento da área, pasando do 1,17 do total do orzamento da Deputación que tiña esta área no 2023 a apenas o 0,88 no 2024 e a un escaso 0,8% para o 25. Sí que subiron aquí un pouquiño, non? Do ano pasado ao ano que ven, deste ano ao ano que ven, sube un pouquiño, pero disminuiu moito con respecto ao 23. Os números non minten e son obxectivos, senón que yo diga o interventor que estáis sentado. Vale, a estatística non, pero os números contables son obxectivos. Bueno, descansa, Antonio, descansa. Pero é certo, os números non minten. Entón, o vou a explicar de outra maneira, a ver se así nos entendemos. Dende o ano 2023 ao 2025, o orzamento xeral da Deputación, certamente, sube en 28 millóns de euros. Pero en lugar de propoñer un incremento canto menos proporcional para a área de igualdade, vostedes baixaron os fondos na materia en máis de 435.000 euros. Baixaron realmente un 20% a cantidade de cartos que se destina a igualdade e a iniciativas para loitar contra a violencia sexual dende o 2023. Entón, señoras e señores do Partido Popular, que vostedes este ano saian públicamente sen poñerse encarnadas dicindo que aumentaron o orzamento no 2025 en igualdade nun 2%, dicir isto é manipular a información, algo ao que o seu partido nos ten moi acostumadas. É moi evidente que se reduciron 435.000 euros na partida de igualdade no 24 e agora só suben 30.000. A conta aínda sigue quedando a deber. Mais polo miúdo, señoras e señores do Partido Popular, rebaixaron vostedes un 37,5 de 80.000 a 30.000 euros nos fondos de actos de condena á violencia machista. Os traballos contratados por empresas externas tamén disminuíron dos 293.000 euros no orzamento de 23. Reducen en 59.000 euros as achegas á universidade e manteñen nos 260.000 euros as transferencias a concellos, unha cifra conxelada e que a noso suizo se debería terse aumentado incluso anos atrás. Ante isto, seguimos buscando o consenso porque creemos que merece a pena. Por iso lle fixemos esta achega ao Grupo Socialista no último punto. Grazas. Ben, moitas grazas. Ten a palabra a deputada Sandra Bastos. Gracias, presidente. Como decía, estamos traballando con compromiso e responsabilidade. Tamén decía que para nós nunca será suficiente por todas esas razóns que temos cada día en riba da mesa. De todos xeitos, vou a comentar un pouquiño o traballo feito neste pouco máis dun ano. Como novidade de 2024, aumentamos nos 48 concellos dos 50 a contratación de persoal empregado público especialista en materia de igualdade, axentes de igualdade, promotores de igualdade, axentes promotores de igualdade de xénero, técnicas e técnicos en igualdade. Aumentamos o orzamento ás subvencións de entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro na provincia de Pontevedra, que desenvolven proxectos, programas e actividades centrados en conseguir a igualdade entre mulleres e homes e loitar contra a violencia de xénero. Apoiamos todas as áreas dos sectores onde estén as mulleres rurais e do mar, en prevención e apoio en persoas de situación de prostitución, mulleres e discapacidade, atención, prevención de saúde mental, cuidados, saúde e apoio. Apoiamos a cultura.
A Diputación de Pontevedra traballa de xeito transversal, esa palabra que tanto lles gusta a vostedes usar, e fanse aportación desde outras áreas. Pusemos por primeira vez os primeiros previos en boas prácticas de igualdade, co xeito de darlle recoñecemento ás boas prácticas nesa materia, coa finalidade de recoñecer públicamente o esforzo realizado polas distintas entidades e persoas. Premio Boas Prácticas en Igualdade, en materia de igualdade para entidades de iniciativa social, a mellor iniciativa cultural, a mellor iniciativa deportiva, a mellor iniciativa educativa, con distincións honoríficas a persoas físicas e entidades. Foi un éxito tamén a campaña de prevención das agresións sexuais, presente en todos os Rías Baixas Fes, con gran acollida nos festivais e concellos da provincia. Debido ao éxito da iniciativa, tivemos que realizar unha nova tirada de material da campaña e producimos material novo para difusión en centros educativos e concellos. Continuamos co encontro de columnistas, as mulleres que opinan son peligrosas, en coordinación con o Concello de Pontevedra. Temos tamén unha nova proposta, o concurso escolar de Ti que pensas da igualdade, co xeito de incentivar a cativada e a mocidade, o pensamento crítico en sensibilizalas sobre a importancia de acadar a igualdade. Convocatoria dirixida a todo o alumnado de educación primaria, educación especial e secundaria, ESO, bacharelato, CP básica ou de grao medio. E tamén pusemos en marcha o novo Ateneo Provincial pola Igualdade da Diputación de Pontevedra, unha estrutura que fará posible que a posta en marcha de diferentes programas a disposición de toda a cidadanía da provincia. Accións formativas, culturais, de investigación que favorezan a promoción da igualdade e así tamén a loita contra a violencia de xénero. Facer un espacio de reflexión en torno á idea da igualdade onde se incentiva a formación e este espacio será itinerante e percorrerá toda a provincia cunha ampla oferta de programación. O seu obxectivo principal é a investigación, a formación e a divulgación artística, cultural e científica con perspectiva de xénero. Os alicernes do Ateneo son o coñecemento, a creación e o progreso. Baixo a premisa de coñecer, crear e progresar, articúlase a actividade que levará a cabo baixo o paraguas do Ateneo Provincial da Igualdade. Coñecer a situación das mulleres e dos homes nos diferentes ámbitos, crear contidos con perspectiva de xénero, progresar na consecución da igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Eixos de actuación do Ateneo englóbanse nos seguintes ámbitos: o ámbito da investigación, a formación, a sensibilización, a difusión. Terán tamén actividades para centros educativos de primaria, secundaria, CP, bacharelato, obradoiros de educación afectivo-sexual para a poboación adolescente, campaña contra as agresións sexuais, actividades para os concellos, préstamo e puntos violetas, carpa e mobiliario, en material difusión da campaña. Como lles decía, subvencións aos concellos, dirixidas aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Moito traballo, moito orzamento que queremos seguir ampliando, como lles decía, estamos de acordo. Estamos de acordo en que temos que reforzar e continuar e poñendo en marcha novos proxectos, novos programas que nos axuden á consecución que buscamos todos. Moitas gracias, presidente. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Bueno, señora Bastos, a verdade é que o que se lle esqueceu decir é precisamente que vostedes o primeiro que fixeron cando chegaron a este goberno foi rebaixar en case medio millón de euros o orzamento que lle destinábamos nós cando gobernábamos a área de igualdade da Deputación de Pontevedra. Cabe recordar que cando no 2015 chegamos nós á Deputación de Pontevedra, ao goberno desta institución, esta área nin sequera existía. Tuvemos que crearla dende cero. A estructura funcionarial e a estructura económica se tuvo que crear dende cero. E dende que no 2015 creamos a área de igualdade, o único que fixo o anterior goberno foi aumentar progresivamente ese orzamento ano a ano, porque nós sí que criamos firmemente
nisto da igualdade. Saben que pasa? Que vostedes, cando chegaron ao goberno, o primeiro que fixeron coa área de igualdade foi empacala dentro de benestar social e familia, como lle dixen antes. Está aí o título da comisión informativa, solamente hai que lelo, porque nós sí que creíamos que tiña que ter que ten a importancia, que ten unha importancia tan grande como para que se debatiran únicamente nas comisións informativas de xeito independiente a área de igualdade. E o segundo que fixeron vostedes foi rebaixar escandalosamente o orzamento da área de igualdade en case 500.000 euros, un 20% menos do orzamento que cando gobernábamos nós. Fai pouco presentaron vostedes os novos orzamentos para o ano 2025 desta institución e tampouco vemos ese aumento na área de igualdade, ni sequera se acerca o que nos deixamos no ano 2023. Entonces, daí a que nos lle pidamos con urxencia que vostedes poden aumentar este orzamento da área de igualdade se realmente teñen un compromiso férreo e contundente coa igualdade, canto menos na mesma cuantía que contaba no ano 2023. Creo que é de xustiza que a área de igualdade da Deputación de Pontevedra volta a acadar o orzamento que tiña fai o ano que ven fará 2 anos. Iso por un lado. E polo segundo, todos eses programas, a maior, o 90% dos programas dos que vostede comentaba, cabería tamén decir que son continuistas. Son programas que puso en marcha o anterior goberno desta Deputación, que foi un grande referente a nivel nacional na loita contra as desigualdades en la consecución de igualdade efectiva real entre mulleres e homes. Fomos unha institución moi valorada e moi tida en conta cos programas e os proxectos innovadores que pusemos en marcha no eido da igualdade. De todas formas, sí que me gustaría saber si ao final van a apoiar esta moción ou non. Nada máis, moitas grazas. Ben, moitas grazas. Ten a palabra dona María Ortega do Benega. Moitas grazas. Señor Iglesias, o primeiro que fixo o goberno do Partido Popular cando entrou na Deputación, teño que corrixila, non foi disminuir en casi medio millón de euros o orzamento na área de igualdade. O primeiro que fixo foi censurar a participación de mulleres en actos como os de as mulleres que opinan, de aquelas persoas que participaban en actividades de muller no anterior goberno da Deputación de Pontevedra. Eso é o primeiro que fixeron. Ese é o compromiso que ten o Partido Popular da Deputación ca igualdade e ca equidade. Vostede, señora Bastos, acaba de relatar unha serie de cousas que fan desde a área de igualdade, que eu non dubido que faga, non o dubido. Pero que non o miro, como decimos ali, polo morrazo, non o miro. Moitos deses programas sí que os coñezo porque non é o primeiro ano no que se leva na práctica, case que todos. Bueno, o de Ateneo pola Igualdade é algo novo, veremos. Aínda só poucas actividades se fixeron, veremos en que consiste e que orientación e visión lle dan a este Ateneo pola Igualdade. Teremos tempo para debatilo e facer propostas. Pero sorprendeme unha cousa. Di vostede que contrataron asentes de igualdade e persoal de promoción de igualdade para os concellos. Entón entendín mal, pero creo que nesta bancada todas escoitamos eso. Entón pido perdón, porque se é así, se fora así, quero entender que esos contratos os fixeron os concellos a través dos cartos que a Deputación lle transfire no plan concellos. Entón é unha decisión, no máis provincia. É unha decisión dos concellos, non da Deputación. Pero, bueno, se fora así, por favor, chámeme, porque en Moaña queremos unha promotora de igualdade, por favor. Ben,
Dito isto, nós temos moi claro que compre revisar posturas e recuperar financiamento para poñer a igualdade e a loita contra as violencias machistas na esencia provincial e traballar de maneira transversal en todas as áreas de goberno. Por iso nos imos a votar a favor desta moción do Partido Socialista e agardamos que xa que había intención por parte do Goberno do Partido Popular de consensuar esta moción ca oposición e voten tamén favorablemente. E queremos facer unha puntualización. En aras do consenso, propuxemos a transformación deste último punto, pero queremos deixar claro que o BNG está por a abolición de todas as formas da prostitución en calquera das súas formas e tamén da abolición da mercantilización do corpo da muller. E nese traballo conxunto, supoño que abriremos ese debate dentro da Deputación. Moitas grazas. Grazas, presidente. Ten a palabra dona Sandra Bastos. Gracias, presidente. Primeiro teñolle que pedir, señora Iglesias, que me volva a leer despois a petición de acordos, por si non lle importa, porque non entendín moi ben a aportación do Bloque Nacionalista Galego. Penso que así terá o noso apoio á moción. Como lle dixen dende un principio, sabemos que non é suficiente, por suposto, que reforzaremos o orzamento e o traballo. E incrementaremos os programas de formación en igualdade e prevención da violencia machista, como estamos incrementando. O que sí lle teño que recoñecer que é certo que este partido, o Partido Popular, este partido de goberno, invertiu menos en performance. Iso é verdade. Iso é verdade. No cuarto punto que decía, en Galicia se avanzamos no primeiro plan de trata de seres humanos co fin de explotación sexual. En Madrid vostedes e o BNG siguen a frear a creación de un marco legislativo que permita previr e loitar contra esa forma de violencia. E levan xa 6 anos. Non vamos a alongar máis isto, quero que, por favor, me poida ler outra vez os acordos para poder votar a favor, se así entendín ben. Gracias. Bueno, moitas grazas. Ten último turno de palabra dona Ana Laura Iglesias. Sí, o único punto que se modifica é o último e queda a mesma redacción que se nos pasou por parte do Goberno no último punto onde se falaba de instar o Goberno da Deputación de Pontevedra. A redacción exactamente o mesma queda se consensúe unha declaración con todos os grupos políticos que conformamos este pleno para declarar a Deputación de Pontevedra como unha institución abolicionista da prostitución da muller en todas as súas formas. Queda realmente a mesma redacción. Esperando contar tamén co apoio do Partido Popular nesta moción, sí que vou a acabar, porque creo que é necesario. Con esa última comentario que fixo vostede, señora Bastos, que estuvo, creo que, un poquinho fora de lugar, con iso de que o que vostedes fan é gastar menos en performance, dun xeito bastante despectivo, porque nós, o goberno anterior, non gastábamos cartos como se se estuvesen dilapidando en performance. Nos o que tiñamos era un proxecto totalmente pioneiro que acadou moitísimo recoñecemento, que se chamaba Mulleres en Acción, Violencia Cero, que o que se fixo foi achegar a todos os concellos da nosa provincia a arte contemporánea, feita por mulleres da arte, por mulleres da danza. Entonces, falar de forma despectiva das mulleres que crean contidos de performance, creo que está un poquinho fora de lugar, porque o proxecto que nos tiñamos, e volvo a repetir o nome, Mulleres en Acción, Violencia Cero, que vostedes se cargaron, e que deberían, o mellor, reconsiderar e volver a poñer en funcionamento, apoiaba as mulleres creadoras de arte contemporáneo como era a performance. E si seguiremoslo facendo
ala onde gobernemos, por suposto, o apoio ás mulleres que crean a través da danza e da performance conciencia e que o que fai é Rematou levar... o seu tempo. Non sei por que se ríe, señora Basto, destas mulleres que crean arte a través da performance, pero bueno. Unha cuestión, na incorporación do punto 4, a terminoloxía exacta é se consensúe unha declaración con todos os grupos políticos, entendo, non? Vale, perfecto. Ben, vamos a... No, xa está aclarado, sí. É dicir, a incorporación do punto 4 desta moción que textualmente se consensúe unha declaración con todos os grupos políticos que conformamos este pleno para declarar a Deputación de Pontevedra como unha institución evolucionista, correcta, non? Non se toca nada. Aclarado. Ben, vamos entón proceder á votación deste punto número 13, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación un apoio firme contra a violencia de xénero. Votos a favor? Queda aprobada por unha unanimidade de 14 máis 9, 23 votos. Non habendo dos asuntos de fora do orde do día, ahora incorporamos da parte da información e control a esta parte resolutiva o que era o punto número 16, que era a corrección de oficio do erro de feito detectado no apartado 6.21d da base sexta do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra. Non sei se hai algo que comentar ou se xa procedemos á votación desta cuestión. Votos a favor da corrección do erro de feito detectado no apartado 6.2.1d da base sexta do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra. Abstencións? A ver, abstencións? 6. E a favor 17. Pasamos á parte de información e control, punto número 15, que é dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de outubro de 2024, e punto número 17, que é dar conta das resolucións presidenciais, e rematamos cos rogos e preguntas. Ten a palabra, comezamos por Ana. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González. Gracias, presidente. Si temos unha pregunta, cando teñen previsto iniciar as obras na EP 2702 que pasa por Pazos de Borbén despois de tanto tempo de espera e dos atrasos injustificados? Non habendo máis preguntas, agora ten por parte do Bloque Nacionalista Galega María Manuela Rodríguez Pumar. Pois é un rogo e é que teñan en conta unha proposta de melloras no proxecto de reforma da Estrada Provincial EP 2601 Puseiros Mos ao seu paso por Dornelas, que se presentou por rexistro onte, que se presentaron tamén no propio Concello, que son propostas achegadas tamén pola veciñanza para mellorar o proxecto antes de que se leve a efecto. Moi ben, moitas grazas. Ben, pois non habendo máis cuestións que tratar neste pleno ordinario, damos por rematada a sesión.